Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 140. Benvidos e benvidas unha semana máis, un luns máis, o 11 galego da xornada. Que tal, como estades? Grazas por estar aí un luns máis acompañándonos aquí en Fica coa bola. Pero resumo da xornada para resumir un pouco o que aconteceu esta fin de semana. Unha fin de semana marcada polas borrascas, por Marta ou como se chame, varios partidos aí tamén adiados, suspendidos. Dicirvos antes de nada que non gañamos o premio Youtubeiras, o premio do público, con ese blog de Miki Villar. Fomos terceiros, coido, pero bueno, parabéns aos premiados, a gala que foi en Ferrol este sábado, parabéns a todos aqueles que levaron votación e parabéns tamén en xeral a todo o mundo que estaba nominado por seguir xerando contido en galego en internet, que é o máis importante. Antón Vieites, que tal? Moi boas noites. ¿Qué pasa? ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Ben, todo ben. Ao final estábamos aí o sábado pendentes de se ia ver 11 ou non, co Compos cambados, co Celtic Astradense, co Antela Sporting Ceranova, que non se puideron disputar o sábado, pero finalmente o domingo saiu o sol, como di a canción, despois de 40 días chovendo. Sí. Bueno, puidemos, aquí estamos, non? Para repasalo todo. Volveu a normalidade de non chover, de ter fútbol moi condicionado evidentemente os terreos de xogo polas choivas, pero polo menos podemos estar aquí, temos sorte de estar aquí. Os terreos de xogo e as cámaras, agora veremos tamén durante o repaso do 11 que tamén houve moitas cámaras que estaban ben enchoupadas, igual que os terreos de xogo. Por certo, que os partidos que se suspenderon, o máis normal que os da terceira, ou a fin de que xoga a selección galega, ou o martes de Entroido, son as dúas datas que están aí no tinteiro. Dito isto, imos ao ximnasio, imos ao mellor ximnasio do mundo, o Exalta Centro Deportivo, polo de agora na avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra. Non sei se o noso protagonista é moi de ximnasio ou non, pero imos co xogador Exalta da xornada, patrocinado polo Exalta Centro Deportivo. E que os grandes xenios non precisan ás veces ir ao ximnasio, coa súa maxia ben lles chega para facer o que fan, e é o caso do noso protagonista, do noso xogador Exalta neste 11 galego 140, o mago de Campolongo, alcumado tamén Penaldo, 4 goles, 3 deles esta fin de semana dende o punto de penalti no triunfo do Negreira 6-3 ante o Cidade de Ribeira. Ademais, asina a súa segunda semana consecutiva entrando no 11 galego e terceira aparición esta tempada. Alberto Freire, que tal? Moi boas noites. Hola, moi boas. Pensei que ia haber un pouco máis de efusividade, non? 4 goles e o tipo entra aquí como quen está, non sei, na barra do bar, case. No, bueno, porque como foron tantos de penalti, pues tampouco hai que todear. Non, que non hai que restar méritos penaltis, que hai que metelos, que non é doado. O tema de trocar de lado cando tiras 3 penaltis ao mesmo partido tamén ten que ser complicado. Sí, intento, mirar un pouco para o porteiro, a ver para onde se vai tirar, intento engañalo máis que axustar. O último sí que foi un pouco, casi me foi ao monte, pero sí, intento engañar ao porteiro para ter máis posibilidades. Onte hubo... Pichiche da preferente... Dalle. No, digo, Pichiche da preferente 16 goles, claro, 4 onte, e así vamos ao ritmo. Sí, mentras haxa penaltis, malo será que non chegue de Pichichi. Que xoga os compañeiros. Vos tirados na área, que malo será que así non o consiga, pero somos un equipo que atacamos moito, entonces, pois é normal que nos piten bastantes. E Agulló do Atlético Arteixo a semana pasada dixo que lle invitaba aos compañeiros a unha volta cada vez que provocaban faltas e penaltis. Non sei se é o teu caso ou ti simplemente eres o encargado e que os provoquen, que inviten outros. Non, eu xa invito igual, pero... como non provoquen, eu xa invito igual. Por os partidos ou os viernes despois dos entrenos, normalmente sempre nos xuntamos, provoquen ou non provoquen, sempre invitamos a unhas rondas. Constame que houbo quedada onte tamén, cos habituais, cos clásicos, non? Sí, os domingos sempre hai, a ver, sempre, solemos, por gracias a Dios, estamos ganando bastante,
Entón, cando ganas, pois sempre é máis fácil xuntarse, pero sí, sempre, bueno, sempre quedamos Brais máis eu, e logo, bueno, Verdullas tamén, o porteiro sempre suele quedar, a directiva, os entrenadores sempre se suelen animar tamén, Martín Pereira, Lagares, bueno, sempre somos os mesmos tamén, pero sí, solemos animar bastante. Pero tranquiliño ou houve algo de liada? No, hasta un ou así máis ou menos, tampouco hai que tolear. Mentres o Lalín non perda, tampouco celebramos moito. Celebrando un pouco tamén a vitória do Madrid, que hoxe ves aquí a Fica coa bola coa camisola do Madrid, onde estabades tamén vendo ese Madrid-Valencia, non? Sí, quedamos a innovar para velo tamén, a ver se espabilan. Pouco miramos para eles, pero bueno, tampouco había que mirar, que é máis aburrido que a Dios a veces. Pero sí, a ver se espabilan tamén, que falta lle fai. Fora coñas, ataca máis o Negreira que o Madrid. Era o que iba a dicir, que fora coñas máis alá da reivindicación do fútbol modesto que facemos en Fica coa bola, creo que máis entretido un partido do Negreira que un partido do Madrid agora mesmo. Si, é moito máis. Polo menos os últimos 2 partidos, que entre os goles a favor e en contra, que nos marcaron, a verdad que, bueno, os de horas foi máis entretenido, que o do Ribeiro, bueno, non foi tanto. Ainda que os goles parece que foi un partido que moi vistoso, non, a primeira parte non foi tanto, pero sí, normalmente os nosos partidos suelen ser divertidos de carallo, sí. E que de feito son Que 13 goles nos últimos 2 partidos. Sí, e 6 en contra, que tamén di todo, sí. Entonces, esperemos que non fagan falta marcar tantos goles de aquí en diante para ganar os partidos. Pero isto era como España na Eurocopa. Se a min marcanme 6 e eu meto 7, que máis dá, sabes? Sí, a ver, mentre ganemos, pero bueno, o día que falámoslo antes, o día que non nos entren, nos marquen 3 ou así, o día que non teñamos, bueno, que non marquemos todo tamén o que tiramos, pois igual ese día perdemos, igual éramos ir mirando de defender un pouco máis e non ter que marcar tantos goles a favor. Vais activando tamén o chat por aquí, di ese de Negreira Gang, unha conta de TikTok recomendadísima, por suposto. Tapamos menos que un tanga. Tamén dixo Madia Levo, Alberto leva 17 goles, o seu récord nunha tempada supera os 16 da 23-24. Tiñas ese dato en mente ou non te preocupas deses datos? No, sí, pero está mal. Na primeira regional marcara 17, que pon 16, pero son 17. Este ano levo 16, non levo 17, levo 16. Bueno, pero a ver, queda media tempada prácticamente. Estás para superarlo, digo eu. Sí, a ver, con 2 penaltis máis, pois xa, mal será, non? Porque fallar non o contempla, non? Bueno, a ver, por confianza levo 7 de 7, no. Confianza, bueno, levo bastante, pero, a ver, algún día vou fallar, está claro. Esperemos que non sea este ano, pero algún día hai fallar. Pero, bueno, esperemos que non, porque se fallo, depois temos que tirar a Brais. Entón, xa para jodelo el, xa prefiero marcar. Mira, dixo Tiritas34 polo chat, no Lalín xa tería superado o seu récord de goles. Crees que marcarías máis goles no Lalín que neste Negreira? Non creo, non creo, porque os penaltis do Lalín creo que xa tira Eloi, entón xa me jodería. Pero creo que non, o Lalín creo que xa, bueno, de outra forma diferente a nosa, eu, bueno, de medio centro, pero teño bastante libertad para chegar arriba, bueno, para pasar área, entonces no Lalín non creo que tuvera esa libertad, entonces non creo que marcara máis no Lalín nin de coña. No Lalín non terías a Lagares para que che colla a posición cando subes a atacar seguido, claro. É que o que corro, Lagares ao final nos leva, non sei, 3 ou 4 meses correndo por el, máis depois ten que correr por min. Porque por arriba moi bonito, pero por baixo xa nos costa máis. Entonces, bueno, para que poda estar aquí con vos e marcar os goles, ten que correr despois todo o partido. Non é tan bonito, pero a importancia que de Lagares este ano é un animalado que nos está dando. Por certo, suscribiuse con Prime Antón Rial mentre respondía Alberto Freire aí a preguntas, así que moitas grazas polo Prime e por apoiar o proxecto de Fica coa bola a Antón Rial. Antón, creo que tes por aí... Home Erasmus, Sí, o home Erasmus é home madridista tamén. Mouriñista. O Cono Arbeloa tamén, sí señor. Non sabía eu que era mouriñista Antón Rial, Sí, é como a mí, somos os dous parecidos, somos moi de Madrid e moi de Mouriño, nese aspecto somos iguales, sí. Sí. Dixo Tiritas polo chat, eu dicía o polos penaltis, que lle inventan uns cuantos, o Lalín. Non sei se aínda en Negreira segue a tema da polémica, que mira que deu que falar, miña nai.
Bueno, a ver, jodeunos un pouco porque, a ver, si que é certo, se fora penalti dicía que non pasaba nada, que nadie vive desto, ninguén morte ninguén, pero si que é certo, bueno, que non foi penalti para nada. E jodeunos porque, bueno, pues, se non cho pitan outro día, pois, bueno, ainda tal, pero o día do Lalín, que, bueno, non partido moi importante, aparte perdemos o gol a Brás con eles a ganarnos. E despois no segundo vai, bueno, un penalti a Gonzalo que se pitou o outro que non era o de Gonzalo, pues penso que era un poquinho máis. Pero bueno, tampouco era para botar as mãos á cabeza. Un error cometeu e non pasa nada, tampouco non foi un escándalo, vamos. O que sí que está claro que coa xeira de goles que levades son 55 goles a favor en 21 xornadas de Liga, é unha borrada, e por se fora pouco agora chegou Fuentes arriba e leva 3 goles en 2 anacos, como quen di. Sí, ainda lle dixen onte, cando marcou, dixen ao final, a ver se me regalas un ascenso, ojalá quedaras ti pichiche, a ver se marcaras 10, 12 ou 15 goles, a ver se nos pode dar un ascenso, porque a verdad, todo o que toca na área, vai para dentro, leva 40 minutos, tirou 3 tiros, 3 goles. Xa, igual hai que mirar de poñer un pouco máis, porque cada balón que toca na área, o tipo xa mete para dentro. E dixen, ojalá, macho, ojalá a final de ano me poda regalar ascenso, levaríamos, se deixaría os penaltis a ti ou que sei, vamos. Dixeches, oxalá marques 12, 13 ou 15 goles, pero que che superes sí ou non. A ver, que me supera que tampouco se quente, pero... a ver se vai levar todos os méritos, pero... Por levo 16 que marque 15, daqui a final de ano é unha boa cifra. Se marque 15 goles Fuentes, malo será que, bueno, que non se pode ascender. Non sei se hubo un pouco no equipo un pouco reacción, non? Despois do que pasou co Lalín, despois do que pasou co Sofán, non sei se tamén estes partidos de marcar moitos goles, ademais dos reforzos de Fuentes, responde un pouco tamén o sentimento do equipo, da plantilla, de dicir, sabes, de volver a reivindicarse, por dicirlo de algún xeito. Bueno, sí, un pouco sí, o que falas. Despois do parón, a verdade, non estivamos ben, co Lalín a primeira parte moi sosa, na segunda mellor, pero bueno, tampouco foi unha segunda parte para ganar o partido, quizás para empatar. Que se fan moi mal outra vez, a primeira parte moi mal, depois non demos remontado. Así que, bueno, co Ordenes, que se nos ganaba Ordenes, se nos pasaba tamén Ordenes, nos poñemos terceiros. E serían 3 derrotas seguidas que non pasou aquí desde hai non sei cantos anos, que non sei seguidas. Entón, bueno, deixamos o Lalín vai perder pouco, e como sigamos liando, pois imos ir a un playoff fijo. Pois xa veremos que pasa no playoff, porque, bueno, creo que o playoff sí que está un pouco amarrado, digamos, pero como sigamos fliando, non vai haber maneira de colleros. Entón, bueno, pois sí que tivemos que espabilar, porque senón non tiña sentido, porque íbamos igual por botar tamén moitos meses con nin para arriba nin para baixo. Entón, pois sí que temos que espabilar, porque non queda outra. Novo ficaboleiro. Man a man co Lalín ou ves a Ordes con posibilidades? Non creo que quero dicir, non creo que aliedes moito, non creo que o Lalín tampouco alíe moito, así que vai estar moi emocionante. A ver, eu creo que despois desta, bueno, da jornada de onte, que o Lalín ganou o Ordenes, o Santirso perdeu un Pueblo, o Betanzos creo que empatou Celos, creo, cos Sigüeiros. Bueno, se fan tamén empatou, que son poucos que están aí por detrás nosa, bueno, son 8, 9 puntos, depois creo que son 11, 13, me parece, máis ou menos. Eu creo que é un margen importante, porque, bueno, temos que nós perder moita tamén eles ter moitas vitorias seguidas, pero, bueno, tamén hai 2 semanas se nos gana Ordes, posa por encima nosa, e agora estamos 8 por encima. Entonces, bueno, se ti tedes pistas, os rivales, bueno, pois apretarán tamén, pero creo que ahora mismo sí que, bueno, o primeiro puesto creo que estará entre Lalín e nós, que eu te digo, que un mundo é se nós perdemos como hasta ahora, ou o Lalín empeza a perder, o resto pois apretará, porque tamén quer estar arriba, pois no fútbol todo pode pasar, pero bueno, ahora creo que fai un margen importante, e creo que, bueno, vai ser un pouco entre Lalín e nós. Madialevo puxo polo chat ser do Negreira e do Madrid, como se entere no chiringuito xa lle fan entrevista. No, se non me fixeron o día do Copa do Rei, xa non me fan máis. Entón, xa... O de saltar a fama no chiringuito, se creo que xa pasou. Viñeron ali o día da Copa do Rei, pero non houve maneira. Mira, que lle dixen a tal, pero non. Que me levaban ao programa un día, que íamos a un Malbrais e tal, pero non. Sí, xa mirarei, xa mirará, non mirou nada, pero bueno. Ahora xa foi, pero bueno. Estou máis contento falando aquí con xente de aquí que xente de Madrid. Sí, señor. Tribunero. Hai a reivindicación. Armeló diría a eles, aplaudidelle a eles.
Pois sí. Quedou ben. A ver, haberá que repasar un pouquiño ese día da Copa do Rei. Tivo que ser espectacular, máis alá do boom mediático, do que significou para o povo. Pero creo que incluso no campo, incluso no partido contra a Real Sociedad, ti tiveche un par de bailes aí vos no medio campo, algún córner aí con Sadik de vivilo ben. Creo que foi un día guapo, non? Un día por recordo, evidentemente, un día que o Negreira plantou cara na organización e no campo. Sí, a ver, o importante, bueno, antes de falar do partido, importante era que saíra todo ben de organización, de entradas, de que non pasara nada, porque ao final organizar un partido así para nós, que é algo que máis ou menos íbamos día a día, bueno, a directiva, vamos, a directiva máis un pouco o concello, que iba un pouco improvisando día a día, pois, bueno, creo que quedamos orgullosos de como saleu todo o evento. E logo, en canto ao partido, sí que, bueno, de vir no autobús, a xente, recibíndote. Despois, bueno, real, que había xogadores que xa mirabas peles e xa sabías que naceron para xogar ao fútbol. E o partido sí que foi unha flipada, así que morou moitísimo. E, bueno, pois estuvamos aí os nosos 20 minutos aí de apretar, que se marcáramos un gol xa sería unha flipada de total. Pero, bueno, pois, sí, tuvo chulo, ainda tivemos os balón, apretamos, bueno, a xente creo que marchou contente e orgullosa, que era o que queríamos, entonces pois saleu creo que todo ben. Tivemos aí algo, bueno, con Sadik aí nun córner que pegou un bofetón que casi me mata, estaba fuerte como a vinagre o tipo, pero sí, moi ben. Entre ti e Paquiño sufristes moito a Sadik. Haberá que ver os goles, que estamos falando da Copa do Rei, aínda non vimos os goles que marcou Alberto Freire esta fin de semana. Montou por aquí Antón o resumo, os 3 penaltis claros, non? Polo que dixo Antón, non había dúbida neste caso. Sí, a ver, pois mala suerte bueno, pisamos moito a área, pois sempre é moito máis fácil, bueno, que che piten penaltis a favor, pero a verdade que os de onte que non nos protestaron porque que non, hasta dixo o árbitro, eu son o último que non quero pitar os penaltis, a menos así en cuestión de media hora, pero que son tan claros que non hai, é que non había outra maneira, foron 2 pisotóns moi claros, a Martín bueno, ten os tacos no gemelo e Gonzalo outro pisotón, e logo foi aí un pase creo que de Pérez, que é unha man clarísima, non? Bueno, foron penaltis anecdótico, pero penaltis moi claros, sí. O último entra pola escadra, cuidado, apertando aí arañeiras. Sí, o último, bueno, foi aí como iba ali a publicidade ali de atrás tamén. Non facía falta arrimar tanto arriba que non pasaba. O que non foi non foi de penalti, casi non che dá tempo nin a rematar, que ha hecho balón aí un pouco. Sí, ese xa foi no 90, deixo marcarla con gol normal, porque senón xa me van a decir que só marco de penalti. Detrás de mí ainda estaba Fuentes, a ver se vai marcar tamén el Todor, entón dixo, vou matar aquí o pé, a ver se hai suerte. E marquei no eu, pero sí, estaba xa Fuentes detrás para marcar outro doblete. A mí o que me encanta é a efusividade nos goles. Mini saltiño e listo. A ver, é que de penalti tampouco, home, se é un penalti para ganar un partido no 90 ou para ascender ou para, que sei, ganar unha copa ou pois calquera outro. Sí, pero bueno, minuto 10 tampouco era para tolear, para botar as mans na cabeza, para ir ali gritando como loco. Imos un pouco coa chicha, máis preguntas do chat e despois imos tamén cos vaciles que deixaron por Instagram, que hai algún bastante bo. Puxo Patatas SD, prefiro ver o partido cos ultrillas ou xogalo? Ver o partido cos ultras mola tamén, o partido aí que estuve sancionado, que me sacaran a Rohan Paul, que depois vino cos ultras ali, mola moito tamén, son simpáticos de carallo, sí. Ás veces quentas un pouco, pero sí, son moi simpáticos. Son moi simpáticos e mola moito verlo con eles. Ás veces, bueno, quentanse con algún xogador, pero bueno, é cousa do fútbol, é entendible perfectamente. Tamén dixo se che quedaba grande o brazalete onte. Pois non me, depois que a mi idea Juan, prefiero xogar sin ele, A verdade, bueno, agradecido que mo deran a min, non me xogar nin Paco nin Juan de inicio, que podía leválo José, Gonzalo, bueno, a xente que leva máis anos que a min no club, pero bueno, agradecido, pero non me prefiero xogar sin ele, porque cando ve Juan se ayudei a ele, dixo, toma, leva a ti, que ti és o capitán, e leva a ti que che queda mellor que a min. Tamén puxo por aquí Antón Rial, Copa do Sar maior que Copa del Rei, e contestoulle Patatas SD, Antón Cabra Rial maior que Albertiño.
Unha pena, Antón, que non tuera con nós este ano. Foi para Italia estudiar. Bueno, estudiar. Foi para Italia. Estudiar, non sei se está estudiando moito. Foi para Italia é unha pena que non este con nós, porque a verdade que botámoslo de menos. Tanto no campo como fora, até o pai tamén, que temos moi boa relación con el, que tamén é moi do Negreira. É unha pena que non poda estar este ano con nós. Antón, dallas deste gran, veña. Sí, agora os vaciles porque hai moitos. A que máis se repite sobre a túa dieta no día a día? A ver, da miña dieta é algo peculiar, porque, creo que xa sei por onde van os tiros, pero sí, os domingos, depois do partido, cando chego a casa, sempre suelo comer un ou dous chourizos que me encantan, con pouco queixo, ou membrillo, que haxa, pero chourizos, suelo comer unha burrada deles. Creo que van os tiros un pouco por aí, pero a miña dieta non a recomenda, porque o meu estómago é privilegiado, pero a miña dieta non a recomendo porque como jabalí, a verdade. Cañas e chourizos, era un pouco o que decían nos vaciles. Sí, o domingo máis ou menos é o que hai. Como solemos ganar, depois hai cañas ali na cantina, depois imos aí para a Xarra, que é un bar ali de Negreira. Imos ali, a directiva, algún xogador, os entrenadores, cando non van para casa, cando non están enfadados con nós. E despois, aí tomamos unhas cañas, e despois, sí, cando chego a casa sempre, normalmente, como xa non hai cena feita, tampouco quero fazer moito ruido, pois xa sempre como un chourizo, porque malame moito, é que, sí, sempre decimos eso, sí. Xa falastes entre vos, pero bueno, vou repetir, medio centro dianteiro dixéronnos que o pobre Lagares vai con bombona de oxíxeno, porque non baixas ningunha. A verdade que a primeira temporada baixei un pouco así para engañarnos, así como a que año botaron a man, pero xa levo un par de meses que non baixo nin para atrás, a verdade. Vou para arriba, pero depois, para baixo, xa vou barrando sempre. Laga, a ver se chega ele, porque eu xa me go, cada día xa me costa máis. Pero sí, a ver se marco un par de goles máis e depois xa defendo un poquinho máis, porque senón o Lagares a verdade que este ano vai explotar. Este ano vai explotar porque debe estar facendo 20 km por partido. 10 del, máis depois os 10 meus, a verdade. Tamén nos dixeron algo dunhas botas Skechers que eran de todo menos bonitas, parecían uns náuticos ou unhas botas de bautizo. Pois non sei se din por unhas Skechers, creo, ano pasado, compraron as Skechers, este ano ainda compraron unhas Lotto, destas que costaban 30 ou 40 euros para entrenar, que fatal, na foto parecía moi tal, pero despois era horrible. E as Lotto, mira como son, que non os dei colocado nin aos dos veteranos de Negreira, feas que son, e todo malas que son. É todo plástico que no brán ainda prende o nome nas botas. Ao final o barato Loto como para patrocinarse aquí, Sí, está Loto. ¿Qué? Está Loto como para patrocinarse aquí, que outro día contaron algo duns calzóns aí, duns gallumbos fardahuevos e oxo das botas. A verdad que vai deixar aquí cartos que fica coa bola. Os calzóns non sei, pero as botas son min bons non me saliron. Mais de Instagram, como ves o feminino do club? O cambio de Mr. Viulles moi ben, dixeron. Que cabrón, pois ao final preguntou-lo. Sí, a ver, o ano pasado estaba aí Portela, debeu acabar un pouco saturado aí, porque, as rapadas de femenino son bastante intensas. Pero, o cambio de entrenador, pois, a ver, deportivamente veulle bastante ben, a verdade, porque últimamente están ganando, empatando, están medrando bastante deportivamente, para xuntarse aínda, hai poucos anos, este ano creo que ficharon aínda, bastante. O cambio de entrenador creo que lleva como anillo dedo, porque o ano pasado non estaban ganando moito, este ano, a verdade, que están moito mellor os últimos meses. Entón, seguramente fora máis culpa do entrenador que da xogadora. O capitán preguntou polo piso de Negreira, que nos contaras así, sen contexto. Sí, a ver, porque comprei, hai un ano e medio, comprei un piso aí en Negreira ainda no modelo, que xa hai bastante cachondeo porque todo está ao carallo. Porque, vivo en Negreira, pero vivo nunha aldea como os pais, aí, a 20 km ainda de Negreira. Entón, claro, xa contaba de ir para o piso hai bastantes meses, non dou ida, sigo na casa, a verdade que,
jodeche un pouco porque son, bueno, entre traballar e entrenar e tal son moitos kilómetros que faz polo camiño, xa é máis vacile que Dios, ese piso que é unha estafa, que non che van a dar, que están así todos os días, pero bueno, é o que hai, é o que toca, esperemos como den este mes ou para que ven, ou bueno, o antes posible, vamos. Hashtag un piso para Freire, puxo ese de Negreira Gang, así que imos con iso a tope, un piso para Freire. Sí, menos mal que en Negreira teño bastantes amigos e teño onde quedar cando salimos ou cando tal, porque senón era unha fentasis, eso era unha ruina que se podía gastar. Antón, facemos a de Lagares a última e imos co repaso da carreira rápido, que xa levamos 28 minutos aquí falando. Sí, Lagares, que dixo que se xa deches marcado os 6 nos corners. Eso tamén é outra boa de carallo, pero eso xa ven desde primeiro regional, me parece. Porque Vidal, que é o que leva todo o balón parado, poñía ali, bueno, as marcas individuais nos corners, poñía a Freire poñía o 6. Eu pensei que me decía que marcara o número 6, pero era se entraba un sexto home que tiña que marcar se entraba outro máis. Eu botei 2 anos e pico buscando polo 6, nos corners, e dicía, Vidal, o 6 non entra, eu non sei onde está o 6 non entra, e había un tipo libre sempre, pero igual era o 23, pero o 23 non era porque para mí era o 6, e botamos así hasta aí 2 meses, oye, que isto non é o 6, que se entra o sexto home, tens que marcar o tío, bueno, pois explicado antes, levamos 2 anos aquí que estaba rematando un tipo solo todos os días, porque eu pensei que non era o meu. É verdade que foi para ver de carallo porque eles pensaban que dicía de coña, pensaba que era marcar o 6 a Virgen, era marcar o sexto ano, levar o 6, o 23 ou o 14. Botamos así, non sei, desde o primeiro regional vamos así. Que boa, macho. Puxo Jatalín polo chat, puxo que lle faltou para triunfar no Compos. Bueno, a ver, había moi bons xogadores tamén, bueno, había, a ver, a plantilla había xogadores no meu sitio, pois que foi daquela eran mellores que a mí, non había máis. Logo despois, bueno, aí no Compos tuve unha lesión de pubalgia que me tuve que operar e despois aí xa non daba o nivel físicamente, xa estaba mal. Antes da operación xa estuve 8 meses moi mal, despois de operarme, pois xa, bueno, non me encontraba ben para estar aí, tiña, bueno, a necesidade de salir, de buscar minutos, pero bueno, non sei, da outra tiña 19 anos, 20 tamén, non tiña pois a mentalidade que igual podía chegar algo xogar no Compos moitos anos ou non, pero bueno, foi responsabilidade totalmente miña que non había xente pois moi boa sempre no medio centro, entón pois era difícil tamén ter minutos. Antón, unha de repaso da carreira e imos pechando o chiringuito, veña. No, sí, rapidamente, saes o Noia, en búsqueda de minutos, creo que faz un gran ano na terceira, e logo baixas a Negreira na primeira Galicia. Como se explica ese troco antes destas tempadas no Negreira onde estás no teu mellor momento, diría eu, probablemente? Sí, a ver, en Noia, a nivel personal, bueno, sí que creo que tuve un bo ano, ainda se tuvera unha lesión, bueno, bastante jodida de 2-3 meses, pero sí que tuvera un bo ano de minutos, de encontrarme ben. Pero, bueno, ao final acabáramos descendendo por arrastre, pero, bueno, creo que foron algo que se nos dera todo mal, pero, bueno, encontrarnos bastante. E logo, ano seguinte, por motivos laborais, tuvera que deixar o fútbol 6, 7 meses, e logo, pois, tampouco, bueno, surgiu a opción do Negreira primeiro regional, tampouco, ao final, levaba 6, 7 meses sin xogar, tampouco estaba físicamente ben. Bueno, e colla o Negreira, colla unha directiva que teño moi boa relación con ela, que sabía que ia facer ben as cousas, e sobre todo, pois, Adrián era o entrenador. Entonces, como era Negreira, que xa é a miña casa, a directiva, pois, era algo, pois serio. Pois Adrián foi un pouco vindo do pastel, a vir Adrián de entrenador, pois creo que, era a mellor opción vir outra vez para Negreira, que xa levaba, pois, 6, 7 anos fora da casa, dentro do Compos e o Noia. Hasta Adrián, pois sempre quixen volver para aquí e intentar, devolver a Negreira un pouco de precio. Antes da clásica, Antón, sabes que cando estivo Brais aquí pedímoslle que o día da Copa do Rei se marcaba un gol, fixera a celebración de beber un trago nunha caña. Como non se puido facer na Copa do Rei porque non marcou, eu creo que o Negreira algún partido para dedicarlo a Fica coa bola, sexas ti, sexa Brais ou quen sexa,
eu creo que para celebralo ten que ir á cantina e darlle un choupo unha caña. Sería a celebración bestial, que avisade a alguén que grabe ese día ou que sexa e mandades o vídeo e petámolo en redes sociais. Cando marquemos o gol do ascenso, facemos eso. Non sei que non vai marcar, ojalá seamos Brais ou eu, pois xa tomamos nós. Pero se marcamos o gol do ascenso ou un gol se chegamos á final da Copa do Sar, un gol na final da Copa do Sar, pois faremos eso. Mal será que non haxa ninguén cunha caña na man. Veña, queda feito. A clásica, Alberto Freire fora do fútbol, a que se dedica, que lle gusta facer no seu día a día, hobbies, así algunha cousa que queira que saiba a xente de Fica coa bola? Bueno, a que me dedico son policía en Santiago desde hai 3 anos, por eso tuvera, que deixara un pouco o fútbol, que fora para a academia na estrada. E logo, pois, ao margen do traballo e do fútbol, pouco máis fago. Gústame moito o pádel, pero, polo tema do fútbol, só ir moi pouco, porque xa estou cargado de normal, se ainda por cima vou a pádel, xa o Adrián xa me tolea. Entón, non suelo facer moito máis deportes, o pádel sí que me gusta. O gimnasio iba bastante, agora, como estou vivindo na casa, quedame un pouco a desmán, teño un pouco abandonado. Logo, pois, quedar cos amigos é algo que sí que intento facer moito, porque creo que é moi importante, así que paso moi ben con eles. Antón, algo máis? Nada máis, que marque outras 16. De penal. Os 16 penaltis máis serían moitos penaltis por Negreira, cuidado. Igual hai que investigar os pagos aos árbitros se hai 16 penaltis máis, Aí igual era sospechoso, pero como temos aí bastantes cartos da Copa, podíamoslo mirar, pero podíamoslo mirar. Non se sente dunha forma, vais ter que mirar os nerdos. Nos despachos. Alberto, moitísimas grazas por estar aquí connosco en Fica coa bola, moita sorte no que resta e unha aperta moi grande, vale? Moitas gracias a vos, un abrazo para todos. Apertas... Pois aí está Alberto Freire, protagonista, xogador exalta da xornada neste 11 galego 140, non 39. Quedan 11 xa para rematar a tempada, Antón, non queda nada. Temos o ximnasio, imos agora falar dos mellores ovos do mundo, el huevo de la abuela, no Día, no Carrefour, na Mirande parte da hostelería galega, patrocinan o ovazo da xornada. Quen é, querido Antón Vieites, o protagonista do ovazo da xornada con el huevo de la abuela, os mellores ovos do mundo no Día no Carrefour? Ademais van a abrir aí a huevería próximamente, teñen moito pendente el huevo de la abuela. Quen é o protagonista do ovazo da xornada neste 11 galego 140? Cantas semanas se non está no 11 está de destacados porque sempre marquen auténtica locura. Onte marcou un hat-trick na vitoria do Cultural Áreas ante o Choco, que lles permite aos de Iago Yao estar igualados a puntos coa quinta posición de playoff de ascenso na Preferente Sur. Un clásico, como dicimos Fica Boleiro, que entrou unha morea de veces no 11 galego da xornada e que ademais nesta tempada pongo por 2. Javi Vila, que tal? Boas noites. Hola, buenas, que tal? Como estamos? Rara é a semana na que non sai o nome de Javi Vila neste programa. Bueno, si sale significa que las cosas están saliendo bien, entonces. No, pero sí, clásico Fica Boleiro dende, levamos 3-4 anos de 11 galego e creo que dende os primeiros xa aí estaba Javi Vila. Pues 3-4 años que llevo engañando en el fútbol, entonces. Bueno, andan ben as cousas, triunfo ante o Pontevedra a semana pasada, ademais tamén con protagonismo, con gol e asistencia, que o vimos aquí nos destacados con vídeo do 11 galego, esta fin de hat-trick, andas coa frechiña, e o equipo creo que un pouco tamén, non sei se alguén o dera por morto, pero volvendo a poñer o Cultural Áreas aí na loita polo playoff. Sí, sobre todo a partir desde hace 2 semanas más o menos, que fue cuando vimos que teníamos que dar un pequeño cambio, tanto cuerpo técnico como jugadores. De hecho, lo hablamos un par de veces durante la semana. Creo que fue ahí el punto de inflexión, sobre todo el día de Pontevedra, que para mí los primeros 20 minutos, si no fueron de los mejores prácticamente de toda la temporada.
De hecho, ya se vio que al descanso contra Pontevedra 0-2, creo que pocos equipos lo hicieron o lo van a hacer. Y ya desde la semana pasada de los entrenos, ahí ya se notó que hubo un cambio para bien y se vio tanto la semana pasada como esta. Non sei se a palabra é reivindicación ou que dicías de punto de inflexión. O que está claro é que o golpe en ría da mesa chegou e polo que comentas pola vosa parte, como se suele decir, mirando esas caras e falando as cousas de frente. Sí, a ver, yo, tanto la gente del equipo como mi círculo cercano saben que soy bastante a hablar las cosas, entonces si hablando las cosas se va a corregir y se va a cambiar un poco el chip y la dinámica, pues bienvenido sea. De hecho, la semana pasada ya se vio que mismo en los entrenamientos el equipo era completamente diferente. Y luego es lo que te digo, llegar 0-2 contra el Pontevedra, creo que se vio los primeros 45 minutos a un nivel que, si seguimos así, no es que nos vaya a resultar cómodo entrar en el playoff, pero sí que va a facilitar bastante las cosas. Como estaba o campo esta fin de semana con todo o que choveu, que non para de chover, gañou o Culturareas 4-1 ante o Choco, como estaba a lomba, porque ademais, pues bueno, céspede natural, imagino que algo castigado. Bueno, no estaba tan mal, ¿eh? O sea, de hecho, calentando, incluso decíamos que estaba un poco seco para toda la lluvia que cayó, pero de hecho, a partir de la segunda parte, la mitad del medio del campo siempre suele ser así una zona que está bastante perjudicada, pero el resto bastante guay. O sea, al final somos un equipo que nos gusta tener bastante la bola y si el campo no es que esté mal normalmente la loma, pero ahí atrás sí que hubo varios partidos que era un poquito barrizal y no estoy diciendo que fuera por culpa del campo, pero sí que se nota tanto en los jugadores como en las circulaciones que metemos al balón. Non sei se viche algunha das imaxes dos campos da Primeira Federación, pero vamos, estaba mellor que os Piñedos seguro e incluso mellor que a Malata. Sí, a ver, eso es porque Manolo Selino lo cuida bien. Tenemos un delegado ahí que pasa mucho tiempo en la lomba. ¿Cómo se chama? ¿Cómo es? ¿Manolo? Manolo Selino, le decimos. Sí, señor. Hai que reivindicar, hai que facer un especial 11 galego dos delegados e da xente que arranxa os campos por Galicia, porque cada club ten aí a súa historia con eles, é maravilloso, Si llevas a este en un podcast, tienes que llevar a 2 personas más, a uno de traductor y otro que te va, porque es un puto show. O sea, ese tío, nosotros siempre lo vacilamos porque cada año que pasa está más viejo y todavía habla peor el cabrón, así que es un puto Cristo, tío. Sí, señor. Habrá que ver un pouco o que pasou no partido. O primeiro que temos é unha reclamación de penalti do Choco que nos la mandaron hoxe no grupo de WhatsApp de Fica coa Bola, que andaba aí a xente do Choco pendente. Non sei que che parece. A ver, non hai demasiado. É certo que hai un leve agarrón, pero non parece demasiado, ¿no? Fútbol. Como decía mi abuelo, ¿qué pito el árbitro? ¿No pito penalti? Pues no fue penalti, ya está, a punto. Sí, señor. Sí, señor. Pero ten cuidado que iso pode vir de volta, iso pode vir de volta cando pidas ti un penalti, que pitou o árbitro. Pero yo soy el primero que los protesta, así que si no me lo pitan, pues bueno, hay que joderse y ya está, tío. O sea, a ver, sí que he visto un poco desde atrás, sí que es un poco riguroso, pero ¿quién lo va mejor que, o sea, lo va a ver mejor el árbitro? Es que es así. Si no lo pitó, pues mala suerte. También en la ida... Dime. No, dicía que Ancho tamén lle meteu a cámara slow motion, high behind, tal, buscando o agarrón e que se vexa que a camiseta este... Non metí ninguna... Mentira. No. Mentira total, porque é o vídeo que mandaron polo grupo. De feito está grabado cun móvil nunha pantalla. Se o fixera eu capturaba directamente de Tibia. Así que non mintas, por favor, Antón Vieites. 20 personas en el grupo y 19 redondelos. ¿Sí? No me jodas. Venga, estás tú que sí. Tamén haberá que ver, evidentemente, isto cortou no Antón, ademais, isto sí, de TV.gal, os goles, que, bueno, digamos que como hat-trick non é o máis fermoso do mundo, Javi. Lamentable, el hat-trick es lamentable. Pero, a ver, este bonito. A ver, ese bonito porque un rechace de un deles que creo que Lucas, que estaba con noso ano pasado, pero as xogadas de primeiras, o tiro de Chemi es que non ten que ser un pase, tiene que tirar de primeiras, tío.
siempre le pasa lo mismo. Quiere meter pases en ocasiones que tiene perfectamente para tirar. Siempre le decimos que es demasiado generoso, tío. Al final tienes que tener un poquito de malicia y, joder, si al final si estás en el borde del área tienes que meterla para adentro. Por suerte al final me viene a mí, hostia, yo de puta madre. Yo encantado. Antón. No, eso, o que dicíamos. A min este gusta moito porque troco, controlas coa dereita, marcas coa zurda. O segundo sí que, bueno, hai que agradecerlle bastante o portero do Choco, diría eu. E o terceiro penalti está ben executado. Son 3 bons goles. Non son os 3 mellores goles, pero está moi Lewandowski, di no chama media levo, pues pode ser perfectamente Lewandowski. Mira, a mí, sinceramente, el que más me gusta, aunque sea una mierda de goles, es el segundo. Porque el segundo, si lo veis, en el momento que tira a Yago, toda la defensa está parada, pero no sabía si era porque no la iba a parar el portero, pero tenía la sensación de que me iba a caer el rechazo. Sí o sí. De hecho, ya justo cuando le vi la pierna a Yago, dije, va, yo voy a correr fijo, porque no la va a pillar. O que porque le iba a montar mal o por lo que fuera. Y al final, mira, pues hubo suerte. Máis de 9 que de extremo este ano, pode ser? Sí, ya el año pasado, con Yago, antes de empezar, hablamos así un poco los dos y le pregunté qué tenía en mente, si ponerme más de extremo o de delantero, y al final, pues mira, a ver, yo sí tengo que escoger, pues igual de delantero porque al final te llegan más balones y no sé qué pasa que harías. Si no, te lo puede decir el lateral izquierdo Buga, que jugando de extremo en mi primera temporada, hostia, aquello parecía que nos hacían el vacío, tío. Cada vez que llegaba el balón por la derecha era circulación y otra vez para la derecha. En la izquierda estábamos allí con las pipas. Puxo antes, intento que tamén un pouco unha cuestión, evidentemente, ademais de posición do que poida haber o míster, tamén unha cuestión de idade, non? Canto máis novo eres, máis explosividade, máis aceleración, arrancadas, e creo que tamén un pouco a madurez, porque antes puxo Adrián Tsunami do Vilalonga, sempre celeste, Javi aprendeu a furar redes ali en Vilalonga, pois puxo que maduro na forma de falar e tamén nas canas, máis alá da brincadeira das canas, creo que sí que Hijo chega de puta. un momento de madurez, non? De Javi Vila. Es que cuando estuve ahí en Villalonga, estuve los 3 años y era, a ver, no es que sea ahora un viejo, pero era un chavalito, como quien dice que recién salía de juveniles y allí la verdad es que fueron 3 años de la hostia y ahora no sé por qué, a ver, sí que tengo canas, pero joder, jugador que me ve, que he jugado con él hace igual 5 años, 10 años, ya me dice, hostia, estás cascado, muchas canas, tal, no sé qué. Hay mucho cabrón sueldo, tío. Pero, que eres do 97, 96? 96. Cumplo 30 este año. Veña. A ver, a barreira dos 30 non sei, non a coñezo, pero din que fastidiada. Bueno, no sé, tengo 29, no sé qué me da. Antón. Sí, no, por volver un pouco ao fútbol, son un número importante de goles os que levades como equipo, 34 goles a favor, pero igual a clave para a maioría para certificar ese playoff de ascenso que entendo que será un pouco objetivo son eses 34 goles encaixados, melloralos. Sí, de hecho, volviendo atrás, es lo que notamos tanto la semana de Pontevedra como esta. Desde mi punto de vista, yo creo que sí somos un equipo en el que si defensivamente estamos bien, ofensivamente vamos a generar ocasiones. Al final, pocos equipos de preferente quieren tener tanto la bola como nosotros y si se da al día, malo será que por partido no tengamos 3-4 ocasiones claras para meterlo. A la mínima que mejoremos algo el aspecto defensivo se ve, bueno, los números espero que mejoren para bien. Así está a clasificación agora mesmo da Preferente Sur, empatados co Lemos e co Antela. É certo que o Antela ten aínda ese partido pendente que non puido xogar esta fin de semana. Estades aí, estades en posición de quinto clasificado. De gañar o Antela, pois estaríades a 2 puntos do playoff no que se meteu o Porto Novo despois desa remonta espectacular, desa xeira tremenda. Non sei como ves a cousa. Se te sorprende, por exemplo, do propio Vilalonga, que este a 10º, os que están arriba se pensas que se poden manter xa aí ata o final, o Atios disparado. ¿Qué nos contas? A ver, yo equipos de playoff sí que veo bastante bien al Pontevedra y al Porto Novo. Yo creo que son dos equipos que sí o sí se van a meter 100%, si no al 100%, al 99%. Y el resto de posiciones del playoff sí que son las que van a estar así un poquito justas.
a ver si nosotros tenemos la suerte y podemos meternos al final. Aunque bueno, también te digo, podían acortar un poco el playoff porque acabar en junio a mí tampoco me hace... Si soy mayor para todo. A mí no me jodas. Para ir aos festivais, que despois se vos complica, joder, é unha putada, macho. No. Hay que ser sano na vida. Non comulga moito coa idiosincrasia deste programa, o de ser sano, No. A verdad que non. No. Sempre No, buscando sí. a anécdota, o pospartido, a borracheira de festa de non sei que ascenso, así somos en Fica coa Bola. Vou ser un pouco malo esta tempada. Ti que vestiche ambas camisolas e que cando houbo derbi sempre reivindicaches que Ponteareas era branco e azul. Non sei se botas un pouco de menos o derbi esta tempada. A ver, lo echo de menos en el sentido de que son 6 puntos menos que tenemos, porque sí o sí los íbamos a ganar. Así que... Puxencha votando, vaya asistencia, macho. A ver, el gusanillo sí que se nota, sobre todo la semana esa del derbi, que sí que la gente está así un poquito calentita, sobre todo la gente de Pontareas, que quieras o no, es la que lo vive más, pero sí que se nota así el gusanillo y sí que mola jugarlo. Por suerte, de hecho creo que si me está viendo Nico, creo que es junto conmigo de los pocos jugadores que nunca perdió un derbi, tanto estando en el juvenil como estando en el Areas. Así que bueno, tenemos esa suerte de que derbi que jugamos, derbi que sabemos que no vamos a palmar. Antes de pasar aos vaciles, xa que dicías o do playoff que acaba moi tarde, tamén está condicionada a tempada porque comezachedes moi cedo coa Supercopa Galicia. Non sei se unha das cousas deste janeiro puido ser un baixón físico ou algo así estivo condicionado por comezar tan cedo esta tempada. No, yo creo que físicamente al final, por estas 2 semanas que llevamos con una racha más positiva, tampoco va a cambiar tanto de un mes hacia atrás ni hacia adelante. O sea, no vamos a mejorar ahora en 2 semanas también físicamente. Lo de la Supercopa al final fue un premio por ganar la Copa el año pasado y sí que lo bueno de eso es que ya en pretemporada te exige estar a un nivel bastante alto, tanto en semifinales como en la final. Por suerte no se pudo dar la final, sobre todo creo que en el partido de ida tuvimos bastantes ocasiones como para llevarnos ya no solo el partido, sino la eliminatoria. De hecho, ahí atrás creo que uno de Negreira, que hablaste con él, os decían que tranquilamente podríamos haber acabado ese partido 4 o 5-0 porque si veis las ocasiones que fallamos, clarísimas. Y luego la ida, por desgracia, la primera que tienen ellos, nos meten el 0-1 y a partir de ahí ya se acaba el partido. Imos nos e xuntamos a un do Cultural Areas cun do Negreira neste 11 galego 140. Es que, hostia, ya me jodería. Si lo sé, avísame que no vengo. Antón. Va. No, pero que está a cosa positiva de gañar a Copa de Pontevedra en Pasarón contra a Xuventude de Cambados que remata ascendendo. Bueno, eso sería que supoño que foi o bonito do ano pasado. Bueno, mira que yo llevo años jugando al fútbol, volviendo otra vez a lo de que soy viejo, pero para mí fue, si no el mejor momento de mi vida, pues de los mejores. O sea, por el escenario, por tanto directiva como gente de Pontareas que se lo merecía, y después la celebración, que nos escriben por WhatsApp no sé si fue el día después o 2 días después de ganar la Copa y nos dicen, no, el martes venir allí a Pontareas, que vamos en los coches allí al concello, que nos van a recibir, tal, no sé qué. Y todos pensando, cada uno irá como mucho en 3 o 4 coches por compañeros, tal. Y de repente llegamos allí, 2 chimpines montados con banderas de la Areas, con megafonía, aquello criminal. O sea, dimos una rúa por Areas que aquello no se daba acabado. En vez de 7 barrios, aquello tenía 45 barrios, chaval. Hostia. Imagina un ascenso a terceira, como ten que ser. Se xa se liou así con a Copa de Pontevedra, cuidado. Allí yo creo que si se asciende, ya la gente de allí ya deja el fútbol. Y yo seguramente también.
Imos ler un pouco o chat. Cando falamos de vida sana, puxo ese de Negreira Gang. Non pasa un sano por aquí. Madialevo, bocatas de chourizo xa non. Tamén puxo Jatalim, andan a voltas cos Bad Boys. Jatalim chamalle os Bad Boys o Lemos, porque din que sempre que hai un partido do Lemos hai gresca, hai tarxetas, hai de todo. Non sei se tes algún comentario sobre iso. Se das fe. Nada, vale. No. Tamén A ver, nosotros cuando jugamos contra ellos, a nosotros nos roban un poquito allí, ¿eh? Así que... Como foi, Sí. como foi? Es que, a ver, si digo que fue penalti y no me lo pitaron, ahora quedo como un ratito. Pensa no teu avó, joder. Hombre, claro, no fue penalti. No, pero escucha, aparte, un tiro que golpeé yo desde la frontal, el central, no sé si es francés o no sé dónde es, le da, hace la parada de subida y el tío se tira allí y yo ya me quedo, oye, mira, pero si sabemos que te dio la mano, por lo menos no te tires al suelo ni disimules que te dio la cara. De hecho, allí dos minutos tirados en el suelo que la peña diciendo, hostia, Pero bueno, disimuló bien. Al final, si coló. Yo también lo hubiera hecho. Adrián Sonami puxo, este é roqueiro non festivaleiro. Mola chorroco ou qué? Buah, me mola de todo, ¿eh? Te escucho desde ACDC a Perales, para que veas. Tamén puxo Jatalim se o teu próximo destino, despois de Xuvenil e de Cultural Areas, vai ser o Vila do Corpus. No, Areas, 100%. Pechas aquí Ya xa toqué o... todos los equipos de... 100%. Toqué Xa- todos los equipos de Pontareas, ya no quiero más O sea, Pontareas. que xa pechas o libro aquí, ¿no? Ou non? Sí, a mí si me dejan, sí. Ahí es un club que se está de 10. Tanto directiva como gente. Y grupo de jugadores igual. No Vila do Corpus está Bruniño, non? Coido. Ou está no No, Progresista? Bruno está en el Progre. Progresista. Está dando los últimos coletazos en el Progre. A ver si le deja al fútbol jugar algo. Facer gambetas. Antón, Sí, vamos a abrir Baciles Instagram /historias. O último que ni nos apuntamos porque chegou agora por Instagram é Javi, que tal co que vas a adestrar no coche? Pásalo ben cas súas historias. Bueno, en cuanto a cada peli, entonces yo pongo automático. En el momento que o yo subo al coche o él se sube al coche, yo pongo automático. Y llego a Pontareas ya, vamos. Y si algún día no me va a la radio, ya habla él, así que no hay problema. tamén nos dixeron por aquí Jesús Parcero, bo amigo de Figa coa Bola, tamén bo traballador no mundo do fútbol. Preguntadelle a Javi por unha historia volvendo de Vilalonga comigo e con Iván, actual porteiro do Porriño, a ver si lembra que nos parou a Garda Civil e fíxonos un rexistro exhaustivo. Bueno, registro a él, que yo creo que fichó con el Guardia Civil. Veníamos, creo que fue un viernes, tío, de Villalonga. Y nada, veníamos por la autopista y en el peaje de pasando Pontevedra vemos allí, pues no sé, igual 4 o 5 coches de la Guardia Civil y de repente nos paran, no sé si, yo creo que iba conduciendo Iván, el que es ahora portero del Porrín, y nos dicen, ¿qué? ¿De dónde venís? No sé qué. Y le decimos, no, venimos de Villalonga, que entramos allí. Y ya el Guardia Civil ya empezó a mirarnos mal. Y nos dijo, ¿cómo de Villalonga? Y nosotros, sí, mira las botas, mira la mochila. Pues nos hizo abrir todas las mochilas, ver las botas, le sacamos el bote de champú y diciendo esto qué es. Y nosotros ya nos quedamos así. Y nos mandó subir al portero y a mí al coche y vemos que Jesús no sube al coche, que se queda allí con un Guardia Civil. Y de repente lo empieza a cachear, que digo yo, hostia, yo no sé si lo está cacheando, ya fichó con el tío. Igual le mola el tricornio, no sé. Y vemos para él, se sube al coche y me dice, joder, menuda sobada ya me pegó. Y el tío ya le dijo, hostia, yo ya no sé si te hizo la de la que se avecina, control de alcoholemia, sopla aquí, o no sé, tío, pero aquello, no sé si estaba emocionado él o era el teléfono, no sé, pero aquello era para de película, para grabarlo. Madialevo, toda procedencia do Salnés é sospeitosa sei no ben. Claro, igual vos viron cara de perigo, de delito. Sí. Y de hecho cuando estaba en el Celtic era todo lo contrario. Llegábamos a la rotonda de Cambaos y la Guardia Civil, hombre, ¿qué? Ya nos entrena Charlie, ¿no? Bueno, ahora a ver si os metéis en playoff. O sea, como quien, yo, lo que vi allí en mi vida, te lo juro. Dicías, Antón. No, acaba de ser o mellor minuto da historia de Figa coa Bola, probablemente. As referencias, co tricornio, espectacular. Tes que saber, Javi, que Antón é un namorado de la que se avecina e cando falas con el fora de Figa coa Bola, a súa, de cada 3 frases, unha é unha referencia a la que se avecina. O sea, é como o irmán de Lamine Yamal agora, que lle están ensinando tamén a dicir as frases de la que se avecina.
ya lo empezasteis vosotros diciendo el trabajador de parceros. Trabajador. Un currante. Aí está no xuvenil do Alondras agora, coido. Sí, ya no sé ni dónde está, tío. Ese tío quiere estar en todos lados. Es muy pesado. Máis vacilos que temos por aquí, que che preguntemos polo complot. Ahí es una cosa del vestuario que ya, eso. Ahora por cualquier cosa, no sé, ya se está haciendo el comentario del complot, tendría que, me sobran aquí minutos para contar, no. Me faltaría mucho. Pero así en resumen es de que, por ejemplo, el jugador que tengo de compañero yo en el coche siempre está de protestón. ¡Wow! Es que yo no juego, tal, es que hay un complot, tal. Y ahora desde esa ya queda el complot. Hay mucho cabrón suelto. É que claro, nese vestiario xoga con vos co fillo de Iago Yao. Eso pode xerar un pouco de recelo, non? Ou seja, cando poña o fillo e non a outro, igual din, este que favoritismo. Ese nada. De cada 5 entrenos se fuma 4. Así que por eso no te problema. Perdón, Antón, que che cortei antes, dalle. No, outro que hai é que se houbo interese do Atios en algún momento. Sí, o primeiro ano que acabamos na Liga no Oreas, ao rematar chamárame o entrenador do Coruso agora, Javi. Díxeme que quería contar comigo para estar ali e, bueno, al final yo le fui sincero, le dije que estando en el área tal y como estaba muy cómodo. Al final, y ya no es por tema económico o lo que fuera. Yo creo que si soy partidario de que si estás bien en un club, te tratan bien, te dieron la confianza que igual en momentos nadie te daba, pues está bien ser agradecido. Última de Jatalim, clásica, e pechámolo o chiringo, que este rapaz terá que ir a descansar tamén, que se tan sano terá que dormir as 8 horas regulamentarias. Jatalim puxo que recorda da súa... que recorda da súa... É verdad que hoxe mandaches unha mensaxe a 7:00 da mañá confirmando a entrevista, dixe, mima, eu esa hora hai días que me estou deitando aínda, sí. Cuidado. Jatalim, que recorda da súa... Hai que levantar o país. Das súas épocas no Nigrán Mos ou Chaín na primeira Galicia? Pues recuerdo que también un poco parecido a los vestuarios que tuve. En general yo creo que tuve la suerte de tener muy buenos vestuarios y sobre todo esos primeros años que al final eres juvenil y entre que juegas, llegas así un poco más tímido todo y tal, el tener un buen vestuario creo que es la base para después estar a gusto en un sitio. Así que por desgracia fueron años en los que solamente estuve una temporada en cada club, pero siempre hay que sacar la parte positiva y yo creo que de esos 3 años aprendí bastante. Y al final, a día de hoy que ves que en tu equipo están jugadores de igual 19, 20 años, no es que te veas reflejado porque tampoco eres un abuelo, pero sí que en parte echas la vista atrás y dices, hostia, parece que hace 2, 3 años era yo el que estaba en esa situación. Algo máis, Antón, ou tiramos a clásica? Era ya clásica. Bueno, chegounos un vídeo ao WhatsApp, aos dous, creo. Pero non nos dá para poñelo. Pero, ou sí, non sei. Tampouco sei se pode poñer. Creo que sí. Depende, a ver. Bueno. Ollo, É bueno intentar poñer. Pasa que ides desaparecer. Pero teño que abrir o... Bueno... Non se pode. Se non ensina o co móvil listo. Tamén, pode ser, sí. A ver se vai saltar algo aí que non se debe, pero... A ver, tampouco é nada do outro mundo. Simplemente é que a faceta de Javi Vila non se vai ver. É Javi Vila tocando a batería, basicamente. Ese é o vídeo que nos chegou o WhatsApp agora mesmo. Bueno, que me mandou Antón, non sei quen o mandou, pero tamén tocas a batería aí, ¿no? Sí, un poquito. Desde hace un par de años. Bueno, hace un par de años. No Adri, dentro Vilalonga. Mandou no Adri, vale. Pois nada, clásica, a ver, ten outra máis Jatalim. E xogando en xuvenís no Areosa, que recorda da súa xeración? Algún chegou arriba no Areosa? Sí, de hecho hablabais el otro día con Cantero, llegó Manu. Y todo lo que dijo Cantero se podría decir ahora mismo. O sea, ya mirabas que era jugador diferencial.
Lo que pasa que sí que sorprende que llegue desde la posición en la que está actualmente, que fue, de hecho en el Celta B también estaba delantero y ahora está jugando arriba, pero en el Ariosa jugaba de medio centro y media punta y jugaba sobrado. Había partidos que jugaba lesionado y aún así se reía de la gente. Era un espectáculo. Y físicamente ya se miraba que no es que fuera un paso por encima del resto, es que iba 5 o 10 pasos. Era una locura. Mola que Javi Vila vise a entrevista con Diego Cantero, ves como é fica boleiro, enda que agora aquí fago o perfil un pouco de non tanto, pero é fica boleiro, entón. Sí, É mutuo, cariño, é 100%. mutuo. A clásica, a que se dedica Javi Vila fora do fútbol? Pois traballo nun CrossFit dende hai 2 anos. Mira de onde viene lo de sano, claro. Vamos. Sí. CrossFit, a ver, un pouco modo secta a veces o CrossFit, hai xente que se engancha demasiado, que incluso é negativo. Hay gente que está muy malita en el CrossFit. Bueno, y en la vida también, pero hay gente que está muy mal. Hay gente que aquellos que si batidos, que si entrenos, que si horas, que bueno, es un entreno más. Lo que pasa es que la gente ya lo asocia a secta, a lesiones, y al final es como todo. Si lo haces bien y con cabeza es un tipo de entrenamiento más. Vou No dicir hay nada de fuera de lo común. Vou dicir unha barbaridade, Antón, vasmo permitir. Creo que o CrossFit a veces é un círculo demasiado pechado en todos os sentidos. Creo que a partir do CrossFit xorden moito tipo de relacións, de amizade e as de non de amizade. Digamos que hai moita xente que emprega un pouco o CrossFit para prácticas... non sei como dicirlo, estamos metendo nun xardín criminal, non sei como sair. Te estás metiendo en un Cristo de la Virgen. Cuidado. Non sei se hai unha asociación de CrossFit ou algo, pero vai me empezar a odiar. No, a ver, sí que al final yo llevo 2 años. Es un tipo de perfil de personas que, a ver, por suerte nosotros en nuestro, bueno, digo nuestro, pero porque trabajo ahí, en el centro donde trabajo, no hay gente de la secta como tal. O sea, al final hay pocas personas que compiten y el resto simplemente son personas que van a hacer su entrenamiento diario, bien por estar bien físicamente o bien porque les apetece hacer algo fuera de lo que es la vida cotidiana como tal, fuera del trabajo. Pero sí que si te vas a más tema competiciones y tal, sí que es un poco secta. Y a diferencia del fútbol, aunque en el fútbol también hay especialitos, hay mucho ego. Hay mucho ego, mucha competición, mucha testosterona. Eso es un fregado. Haberá que probalo. Ahora que dixen malas cousas sobre o CrossFit, algún día haberá que probar o CrossFit e desmentir mitos. Javi, que un placer, que moitísimas grazas por estar aquí connosco en Fica coa Bola, que a seguir, oxalá seguir tendo en moitas tempadas algún 11 galego con Javi Vila, porque iso significará que seguimos nos ben e que ti sigues ben, e o dito, que moitas grazas polo de hoxe e en xeral por todo. Muchas gracias a vosotros, chicos. Y antes de marcharme, quería darle un abracito a Héctor del Villalonga, el cuadro conmigo en Villalonga, y vi que ahí atrás te hicieron las pruebas y tal, y no sé si al final va a pasar por el quirófano o no, pero bueno, desearle la pronta recuperación, que el personaje donde los haya. Así que nada, que mucho ánimo y que en breve ya estará otra vez por San Pedro. Grande, Javi, moitas grazas, tío. Unha aperta forte e outra para Héctor tamén. Apertas. Gracias, chicos. Chao, chao. Pois aí están Javi Vila por 2, o bazo da xornada, e Alberto Freire, xogador da xornada, por 3 neste 11 galego 140. O que non está agora é Antón. Agora está Antón, aí estás, Antón, aí estás. Borja Sánchez oficial no Lugo. Pois mira, aí está a nova de Jatalín. Por certo, aí está o fútbol en directo tamén, que a xente molalle moito actualizalo aquí no 11 galego. Villarreal 2, Español 0, e na segunda Racing de Santander 1, Mirandés 0. Antón? Moi ben, victorias locais, sen sorpresas, non, digamos. Estás enfadado? No, porque debería estar enfadado. Non sei, cambiou aí a cara un pouco co do CrossFit. Dice, este pesado. No, é que ia decir que cando algunha marca de CrossFit en algún momento quere entrar como patrocinador en Fica coa Bola, é un bo clip
para poñer. Non vai ver este 11 para decidir se patrocinan ou non en Fica coa Bola. Igual que Loto, o mellor estaría ben, non? Como que, non sei que equipo inglés foi que anunciou a fichaxe dun central que lle rompera o bandeirín co equipo contrario no que xogaba a tempada anterior, non? Pois estaría ben coller a Loto e todo o que se dixo aquí de Loto hoxe e que acabase patrocinando a Fica coa Bola. Imos co resto do 11, temos aí a Javi Vila e Alberto Freire, imos coa portería, puido entrar Álvaro Ferrio, que para min fixo unha parada que vale, non sei se 2, 3 ou os puntos, pero os beneficios imos a mitas, di Javi Vila. Que grande. Dicía que Álvaro Ferrio fixo unha parada que para min significa moito para a vitoria do Deportivo ante o Albacete, pero finalmente decantámonos por un santo, o Isodín no punto centro de Galicia, en Lalín, Dani Sampaio, que xa levaba moitas semanas rondando 11 galego, e que esta fin de semana fixo un auténtico partidazo para a vitoria 1-0 do seu equipo, dos de Dani Méndez, que levan, coido que vin por aí o dato, Antón, unha volta inteira sen perder, que unha auténtica animalada, e Dani Méndez e Coqui, pois aínda non perderon dende que son adestradores do Lalín. Sí, unha auténtica barbaridade que está a facer o Lalín. Ademais tiña baixas onte diante do Ordes, aínda así, pois tivo que aparecer lógicamente Dani Sampaio para asegurar os 3 puntos co Lalín, que é unha barbaridade, que eu non sei cando van a perder estes, Anxo. Si é que perden. Outro gol de Loi Ferreira, que foi gol partita para gañar para gañar despois as paradas de Dani Sampaio. É certo que, co temporal e tal e como estaba o campo, é complicado ver as paradas de mérito, pero son varias paradas claves para esa vitoria do Lalín. Esta, por exemplo, na falta, hai que intuílas moito. Aquí esta que vai abaixo hai un rexeite e aínda así acaba sacando. Creo que o que máis lle valoro a Dani Sampaio neste partido, mira esta, por exemplo, cos puños cando xa estaba o porteiro do Ordes, que subiu prácticamente nas dúas accións, e como diría un bo amigo que temos en común co que xogamos en Clubes Pro, os paus non se cobren, pois tirou unha fora a Ordes na última acción do partido cando buscaba o empate. Digo que o que máis lle valoro, máis alá das paradas de mérito, que polo que nos dixeron houve varias mans moi claves, que non sei se son ou non as que puxen no resumo, porque é moi difícil, tal e como estaba a cámara de TV neste encontro, tan enchoupada e co campo tal e como estaba, que prácticamente non se veía nada, pois puxen estas paradas un pouco así de resumo, pero valorolle moito que nun partido con moitísimo frío, co Lalín na primeiro tempo que atacou moitísimo, cando te chegan estar activado, non? Porque o malo dun porteiro tal e co tempo que fixo esta fin de semana, pois é moi complicado, e creo que Dani Sampaio xa merecía durante varias semanas entrar neste 11 galego, e finalmente entrou con esta vitoria do Lalín, unha vitoria que lles deixa igual que a semana pasada prácticamente, porque gañou o Negreira, iso sí, Lalín e Negreira con máis vantaxe, amplían a vantaxe tanto co Ordes como co Santirso, como decía Alberto Freire. Ambos perderon, o Ordes e o Santirso. Ordes caeu no cortizo co Lalín e o Santirso perdeu ante o Puebla. O Betanzos empatou co Sigüeiro 34 puntos, o fan 32. Como ves a cousa, Antón? Bueno, un pouco o que decíamos a semana pasada. Os dous de arriba na súa liga van a xogar entre eles ata o final, e despois, de momento, 3 postos para 4 equipos, metendo ao Sofán e sen meter ao Victoria, nin ao Miño, nin ao Puebla, nin ao Paesaco. Penso que non van a chegar eses equipos. Bomba en Pontevedra puxo... Sí, bomba en Pontevedra puxo Adrián Tsunami. Comunicado oficial do Pontevedra, Fede Vico. Pontevedra informa: tras alcanzar un acordo o pasado venres días de 6 de febreiro co xogador Fede Vico, este queda sin efecto por causas alleas ao club. Dende o Pontevedra mandamos moita forza ao xogador nestes momentos. Ou sexa que algo pasou con Fede Vico, pero non vai xogar no Pontevedra, o comunicado que acaba de sacar o club. E como dicía Jatalim antes, tamén esa nova de última hora, que Borja Sánchez xa é novo futbolista do Lugo. Subíchelo a Instagram ou doulle a subir? Dalle a subir. Subido, xogamos a inventarnos cousas ou que? Do de Fede Vico, dis? No, é que non sei. A ver, se lle manda ánimos ao club, pois algo lle tivo que pasar, non? Sí. Algo lle tivo que pasar. É dicir, non sei se a nivel... É raro todo o de... Está a facer unha tempada histórica o Pontevedra, pero son 5 cruzados na última tempada e media. O caso Hervías e o caso Fede Vico. Quero dicir, chegan así as cousas... E o caso Dani Selma. Bueno, sí, ese caso positivamente repercutivo. Sí, eso é verdade.
Pero sí, está sendo unha tempada, vamos, con todo no positivo e no negativo en Pontevedra. Que pasou con Fede Vico, di Jatalín? Pois non o sabemos. Creo que tamén hai que respectar un pouco a privacidade, non? Quero dicir, acaba de publicar iso a Pontevedra, tampouco é plan de poñerse aquí ahora a investigar. E máis cando lle mandan ánimos, ten que ser algo, bueno, pois grave que lle pasou, así que dende aquí tamén ánimos para Fede Vico, mima, está o grupo de turismo Pontevedra no que estou completamente revolucionado. Hai máis de 400 mensaxes agora mesmo, así que despois poreme a ver o que comentan os sereiros do Pontevedra. Imos co resto do 11, hoxe novidade, temos liña de 4 aquí en Fica coa Bola, normalmente 3 defensas, hoxe liña de 4. Imos co lateral dereito, Carlos Torrado, outro que tamén levaba rondando 11 galegos. E outra vez, Antón, que o Arousa gaña despois do minuto 90, Estáse aboando. Pasaba yo revés outras tempadas e este ano está sendo a favor. Gañar puntos, gañar partidos despois do 90. Especialmente nesta segunda volta, onde leva 3 dos últimos 4 partidos gañándoos no minuto 90, e non é por tirar facturas, non é por cobrar facturas. A semana pasada dixen en privado e públicamente que ian a competir a Liga, e por A por B non vai ao campo, non vai ao non sei que, non se pode xogar en Cambados, e o Arousa pode xogar e tal, e non sei que, están a 3, a un partido. ¿No? Sí. Ti tes esa teoría de que o Arousa vai poder competir ata o final co Compos, ¿no? Agora mesmo sí. Vale. O sea, o Compos ascendía non sei que data e agora o Arousa podelle competir. No, aquí é por onde veña o vento. 4 semanas de cinto final ascendía, sí. Aquí é por onde veña o vento, Claro, é que agora bonito que pase o que pase, poden decir, podo cobrar a factura. É bonito, claro. É un pouco como fan outros medios. Efectivamente. Adrián puxo, por pechar o tema Fede Vico xa, e seguimos co resto do 11 xa centrados. Adri puxo, aparte, adestrou hoxe, así que pinta raro, non sei, Jatalim, igual tes info nese chat, leo o tema. Bueno, estive lendo, están especulando, o sea, uns din enfermidade, outros din algún familiar, mandan ánimos no comunicado, ninguén ten información, e creo que, como digo, é o momento de respectar un pouco a privacidade, de ler o comunicado, de informar, máis que de opinar, e xa está, e continuar co resto do 11, que é o que nos interesa. Dicía que levaba a semana rondando Carlos Torrado, lembrade de Carlos Torrado, fillo da perruqueira, non? Da súa nai perruqueira, era quen lle daba a gomina a Alex Comparada, que nos contou aquí en Fica coa Bola a historia. O ano pasado, cando xogaban xuntos no Arousa, dixo no Galicia en Gol esta fin de semana que falamos con el, que aínda lle segue mandando gomina, aí a Pontevedra, a nai de Carlos Torrado, que xa levaba a semana rondando 11 galegos, porque, por exemplo, cando entrou Seijo neste 11, eses goles tamén no minuto 90 de Seijo importantes para os 3 puntos do Arousa, as asistencias chegaban dende o perfil dereito de Carlos Torrado, que esta fin de semana na Cheda tamén asistiu, marcou o primeiro remeseiro de falta, empatou o Polvorín, o que lle faltaba a Dai, que estaba sancionado por expulsión. Dende aí, dende a dereita, pon o centro, non chega o central do Polvorín de Dani Galán a despexar coa testa, hai que intuílo un pouco, controla Alex Rey coa zurda e coa dereita cruza o balón, de novo no 90 o equipo de Gonza Fernández, que suma 3 puntiños que, como decía Antón, pois lle permiten, ademais, como non xogou o Compos ese partido adiado co Cambados por mor do temporal e do estado do terreo de xogo de Burgáns o sábado, de Fica coa Bola, les mando un saludo desde Santi Petri. Encantado de conoceros, amigos. Grazas a Recuncho Gamer por esa raid, benvidos a todos. Botou unos tebas de aquí, botou unos tebas para aquí. Pois ten cuidado, Tede cuidado con tebas que igual vos cobran 50 pavos por denunciar a piratería, Tende cuidado. Grazas, amigos, grazas aí a Recuncho Gamer. Seguidos tamén aí, ficaboleiros, que fan un contido maravilloso sobre videoxogos en galego, maravilloso. Xa non me lembro por onde ia. Asistencia de Torrado. Que normal, que é maravilloso. Que David Vidal, la verdad que o mensaxe da raid é tremendo. De Santi Petri le manda un saludo. É boísimo. Queda o Arousa 3 puntos do Compos, o Compos, como dicimos, non xogou, pero aí está, o Arousa, pois a tiro de pedra agora mesmo, veremos cando recupera o Compos ese partido en Burgáns ante o Cambados. Arousa 39, Vilalbés que empatou co Bebeiro 35, Somozas que caeu na grela ante o Silva 35 tamén, 29 Boiro que perdeu ante o Barco, leva 4 partidos sen gañar o equipo de Tizón, aínda así mantense en playoff. Alondras 29, que xa está na loita, xa está na perexa de novo. Montañeros 29, un pouco desinflado o Céltica, tamén 4 partidos sen gañar, 28, mesmos que o Polvorín.
Como ves a cousa? Quen enganchas? Estradense, Gran Peña, onde poso o corte? Quen se pode engadir aquí? Como ves? Eu creo que aquí vai haber un posto que vai a ser para o que a descubrir a pólvora, pero para que mellor foi segunda volta faga, porque o resto está claro. E despois vaite a saber, pódese meter calqueira. Non podo non... Claro, é que se meto a Estradense, que lógicamente meto a Estradense porque está un partido, teño que meter a Gran Peña, que tamén está un partido, o Atlético Arteixo e o Barco están a 2 partidos. Cuidado co Barco, de Agustín Ruiz. 3 vitorias seguidas, está a 6 puntos do playoff, e que é tremendo, é tremendo. A verdade que sí, que tes toda a razón. É difícil facer o corte, pero bueno, ao final vai ser un pouco máis unha cuestión de regularidade, e tamén creo que nestes momentos importante que veña de abaixo para arriba, non? O sea, doulle máis chances o Alondras que, por exemplo, alguén que caiga do playoff nestas datas, como lle pode estar pasando ata certo punto a Boiro e Céltica, non? Ten máis lógica a inercia positiva que a negativa, pero bueno, queda moito e veremos que acontece. Queda moitísimo. Queda moito, hai un parón, lembramos, o 1 de marzo non hai terceira polo feito da Final Four de Galicia. Claro que aquí as dinámicas ainda van a torgar moito, queda un montón, queda máis bonito de sempre. Están pasando cousas e ainda van pasar máis. Imos cos centrais e seguimos na terceira para falar de Marcelo Faria do Barbadas, un Barbadas de Moncho Salgado que foi quen de gañar pola mínima ante o Noia nunha batalla man a man co Noia. Como está esa voz, está nas últimas xa, moita fin de semana cargada. Marcelo levaba... Currei. Deume por currar. Non o dixen que o tiña apuntado no guión. Carlos Torrado levaba sen entrar nun 11 galego dende 11 número 10. É dicir, 130 onces despois entrou Carlos Torrado nun 11 galego. Coidadiño. 11-10 gravámoslo xuntos aí, Sí, é verdade, que esa aí na miniatura, así. E Marcelo Faria levaba sen entrar dende 11-28, así que tamén unha morea de onces despois volveu a entrar o defensor do Barbadas, que gañou, Antón. Gañou nun partido importantísimo para o equipo ourensán, que recibía nos Carrizo o domingo pola tarde ao Noia nun partido entre rivais directos na zona da permanencia da terceira, e no 4 da segunda metade, é dicir, dos denominados goles psicolóxicos, pois apareceu o central portugués. Este o gol, a saída dun córner, é un golazo. Pola escadra, é moi bo gol. Está un pouco só, é certo, pero tamén sí, que é certo a súa... Dalle. No, que a súa marca vai para diante, ela atopa o espazo atrás da marca, e o remate moi bo directamente a escadra. Era xusto o que ia dicir, que se despega moi ben da súa marca. Está só, pero tamén porque coido que ten mérito de despegarse da súa marca e de intuir onde vai caer o balón, meterlle a testa e clavar a escadra. Gol partita, portería cero. Dixéronos que estivo moi ben Marcelo Faria, pois o tiña que estar neste 11 galego 140. Un Barbadas que se ve que é certo que con esta vitoria non sae do derradeiro posto, porque ademais gañou o Silva, pero bueno, xa está a 3 puntiños. É certo que o Cambados non xogou, pero xoga contra o Compos. Entón, así está o descenso por abaixo. 17 Noia, 15 Silva, 15 Barbadas, Cambados 18. Que me dis da pelexa pola permanencia? Como lles de aos de abaixo por gañar, claro, que isto tan pronto vai como volve, é como os penaltis a Javi Vila. Como os de abaixo lles de por gañar, entrar en ritmos de puntuación do grupo medio da zona da terceira, máis dun vai ter que mirar para atrás e deixar de mirar que o playoff está moi bonito e moi preto para preocuparse por atrás, aínda que eu non o vexo e non o creo, pero bueno, aí están gañando e sacando os partidos agora Silva e Barbadas. Vamos a mirar vindo os rivais. É que o que comentamos antes desa regularidade na segunda volta, esta fin de semana, por exemplo, houve un Gran Peña Montañeiros que rematou en empate. Escoitando un pouco que dixeron ambos misters no Galicia en goles esta fin de semana, os dous coincidían en que era un partido un pouco no que se chega a gañar un 2-2 estaba moi preto do Boiro, e ao perder o Gran Peña, é certo que aínda ten bastante distancia e bastante punto por recurtar os de abaixo para enganchar tamén o Gran Peña e meter un máis na pelexa pola permanencia, pero, bueno, serían 25 puntos, o sea, estaría 2 do Barco, por exemplo, que aí abaixo estaba desaoficiado. De nada por un nuevo símil en el mundo ficaboleiro, dijo Javi Vila. Os de abaixo son moi frouxos, non teñen nivel, xa está Jatalim, cos seus coitelos, como sempre, aí falando de que todo o mundo é malo,
Quenes son os vindeiros rivais de Barbadas e que Noia? claro, sí que é certo que ves un pouco os vindeiros rivais. Eu non me imagino ao Silva vencendo no novo Municipal da Estrada, non me imagino tampouco ao Barbadas vencendo diante do Atlético Arteixo no Ponte dos Grozos. Noia recibe a Racing Club Vilalbés sábado, e o sábado tamén Barco Cambados. O Barco Cambados é partidazo, o resto estou de acordo. Tamén che digo unha cousa, creo que o Silva de aquí ao final na grela vai perder moi poucos partidos. Teño esa sensación. Esta fin de semana tiña clarísimo que o Silva lle gañaba os Somozas. Polo que conta todo o mundo que viu o partido e tamén escoitando a Ferno Galicia en goles, chegou unha vez, é dicir, chegou unha vez non, tivo algún acercamento máis, pero de remates a portas de ocasión claras, a de Iago Pérez foi para dentro e xa está, e vai haber moitos partidos así do Silva. Creo que o factor campo non o teñen tanto Noia e Barbadas, custalles máis gañar como locais que o que lle pode gañar o Silva, non sei, haberá que ver, tamén queda moito, evidentemente, por abaixo como por arriba. Imos co outro central, preferente sur, pasamos agora, imos con Rubén Gullón, que pongo por 2 tamén neste 11, no Atios, que é líder da preferente sur e que foi quen de gañar 2-1 ante o Beluso. Segue no máis alto o equipo de Hugo González soñando con xogar na terceira vindeira tempada. Terceira vitoria seguida e 16 dos últimos 18 puntos para o Atios e os 3 goles no segundo tempo, Antón. Sí, o primeiro un golazo. Este que estamos vendo. E despois o que fai Rubén Gullón para gañar o partido é espectacular tamén, pero ao primeiro toque, xogando, este é un golazo histórico. Sí, marca Iago Pérez, pero a acción do Atios é tremenda, non sei, de sete de partido, a combinación dun lado para outro, inicia a xogada, por certo, o propio Rubén Gullón, e acaba marcando, como digo, Iago Pérez, empatou Lope, bueno, pois o xigantón Gullón, que dixo, veña, xa está. O mítico paso dos porteiros, non? Paso hacia o lado da barreira, efectivamente, ese pasiño, e coa zurda Rubén Gullón, como se fora Leyen, como se fora Tiago Bebé, aquí outro punto de vista, outra cámara, pois aí está, mete a para dentro, dalle 3 puntos importantísimos ao Atios. Mira, outra cámara máis, como está Fica Cabora. Grazas tamén a toda a xente que participa connosco no grupo de WhatsApp. Bueno, é un golazo, un golazo como vai esa rosquiña, e acaba Rubén Gullón marcando ese gol importantísimo pro Atios para seguir con esa vantaxe de agora mesmo 9 puntos respecto do Pontevedra B e do Porriño Industrial, que se puxo terceiro o equipo de Dani Fer, 47 o Atios, Pontevedra B 38, igual que o Porriño, 37 Porto Novo, que xa está cuarto, Lemos 35, vemos que Cultural Areas e que Antela, que lembremos ten un partido menos, así que Rubén Gullón, que pon o por 2 neste 11 galego, 140, é unha cantada de carallo. O Atios segue o seu paso a paso para voltar á terceira federación, di Jatalim. Que pasou? Son moitos puntos, porque son 9 puntos, pero a semana que ven na Preferente Sur, isto vai ser un especial Preferente Sur, xogan entre sí os 6 primeiros. Lemos Atios, Pontevedra B Porto Novo, partidón, e Porriño Industrial Cultural Areas. Ay. Sí, señor, Sí, señor. Partidazo. Cuidado, Sí. Cuidado. E Antela, Atlético Arnoia Valadares, 7º contra 9º, se queremos pues, seguimos ampliando aquí, es decir, os de arriba van a xogar contra os de arriba, os de abaixo contra os de abaixo. Bueno, vaya semana. Haberá que deixar algunha semana libre, porque quedan 11-11, se hai que chegar máis ou menos ao final con 11 galego. A semana que ven eu entroido, podemos deixar a semana que ven libre. O sea, acabo de decir todo isto para que me digas que queres ayudar a semana que... No, home, pero podemos cubrir igual os partidos en redes sociais en facer 11 galego. Non sei, bueno, ímolo falando. Sempre nos ponemos a organizar no 11 galego en directo, somos tremendos. Ten en conta que a primeira de marzo non hai terceira. Dito isto, o 2 de marzo dis que non habría directo, non? Non sei, falo por falar, o 9 de marzo non vou estar. Jatalim, xa falando de ir de vacacións. Bueno, sí, pero xa mo dixeras, non? Xa me avisaras, creo. Que había un 11 no que non ías estar. Sí, o sea, que non me avisou, pero non me acordo. Perfecto, sí, né? No, sí. O meu mítico mes de marzo, máis ou menos. Sabes canto vai ao Villarreal, Antón?
4-0, vai. 4-0 ya. Buah, Sí, sí. miña nai querida. Manolín, cuidado con Manolín, cuidado con Manolín. En fin, pecha defensa, volvemos a terceira. ¿Qué? Manolín, en fin. A rolda de prensa vai estar curiosa, Sí, vai estar curiosa, vai. Cando é Semana Santa, di Jatalín, non teño información. Aquí santos católicos a última de marzo, entre a última de marzo e a primeira de abril. Pecha defensa, volvemos a terceira. Guille Defran, o sobriñísimo do Alondras, que xa está moi preto dos postos de playoff na terceira e que foi quen de gañar no Iago Aspas Juncal por 2-0 ante o Atlético Arteixo. O sobriñísimo dicímolo porque, é o sobriño de José Valtierra, compañeiro no Galicia en goles. Marcou un golazo, estivo moi ben en defensa, pechou o partido Joel Rocha, que tamén podría ter entrado neste 11 logo de que o Arteixo, ademais, entre un gol e outro, polo que nos contaron, o que contaba Arribas tamén o Galicia en goles, estivo moi preto o Arteixo de marcar algún goliño, estivo moi ben Brais Pereiro, tamén a defensa deixando esa porta a 0. Quedamos con Guille Defran, que, como digo, porta a 0, estivo moi ben e ademais marca este golazo, que é un golazo, Antón. O saque de banda, recibe Defran, Guille, falla Parede, control co peito e coa perna zurda, misilazo e para dentro. É un auténtico golazo, 1-0 no Iago Aspas Juncal ante o Atlético Arteixo. Así que merece estar neste 11 galego 140. E, por certo, pediunos o ficaboleiro Freddy que lle enviásemos un saúdo a Aarón Paredes, do Cruceiro do Ío, un clásico do noso fútbol, agora mesmo na terceira futgal co Cruceiro de Ío. Así que dende aquí un saúdo para Aarón Paredes e unha aperta forte para Freddy e para Guille Defran tamén, claro que sí. O Alondras, que con esta victoria xa repasamos antes, está con 29 puntos, empatado co Montañeiros e co Boiro, equipo de Rafa Villaverde, que ven en dinámica ascendente, ainda que viña de perder a semana pasada. É certo que nun partido condicionado pola expulsión ante o Noia, pero pois aí está, 29 puntos, moi preto en puntuación, digamos, de playoff de ascenso a Segunda Federación. Imos co centro do campo, o carón de Alberto Freire, pero un chisquiño retrasado, xoga un auténtico peloteiro que, a ver, non é por colgar a medalliña, pero é segunda aparición e agora todo o mundo vai empezar a falar del, porque en canto marca un gol xa todo o mundo vai empezar a falar del, pero xa entrará no 11 galego antes de que, ¿no? Entón, pues bueno, medio medalliña sí, ¿no? Porque o primeiro día que entra é unha preasistencia. No, porque Sí. Porque o levas bancando en hai moito tempo. Home, sí, claro, pero eso é unha relación de amizade, de meu irmán tamén, evidentemente. Bueno, vamos a desvelalo xa. Manu Rodríguez, que pongo por 2 neste 11 galego. Digo que a primeira vez que entrou estivo gracioso porque enviou unha mensaxe, puxo algo así como: mira, Anxiño tirando para casa, barrendo para casa, como dicindo esa relación que tal. Que el día era un 5-1, se non lembro mal, e el dera unha preasistencia. É dicir, nin sequera... Bueno, pero a da remonta en León contra Culto, creo. Sí, pode ser, o 1-2 era nese momento. Sí, efectivamente. Pois esta fin de semana non é só que fixera un auténtico partidazo, que está xente do Sporting dicindo de onde sacamos este rapaz, pois era capitán do juvenil de división de honra do Celta, de onde o sacamos, é boísimo, non sei quen o fichou, pero grazas, pois fixo un partidazo e ademais marcou un auténtico golazo, dende Catoira pegoulle e marcou un golazo 2-0, acabaría 2-1 gañando o Sporting de Borja Jiménez ante o Huesca. Manu Rodríguez, que xa, como digo, pois vai empezar a falar todo o mundo del, porque a súa irrupción na segunda é unha auténtica maravilla. Fixo un partidazo, marcou un golazo, tiña que poñero por 2 neste 11 galego 140. Enchufes no 11, que cousa tan rara nunca pasou isto. 0 enchufe, un auténtico golazo e merece estar. Tamén puxo Jatalín que debutara Brian Zaragoza coa Roma e non imaginaban que era tan pequeno. Non imaginaban que era tan pequeno. Ocúpalle medio corpo a nariz. Un Sporting que con esta victoria queda con 39 puntos, a un do Las Palmas, que está en posición de playoff, e a gañando a Racing de Santander, así que o Depor queda terceiro a 2 puntos do Castellón,
que vaya recital deu ante o Valladolid, e o Racing de Santander que está líder con 47, así que si está a segunda división, a Liga Hipertensións, na que está destacando e tanto na que irrumpiu tan alocadamente este calidoso futbolista de Catoira, Manu Rodríguez, tá xente en Xixón abraiada co ex do Celta Xuvenil, división de honra, o capitán daquele equipo. O a banca que bo banco, é un bo banco. A semana que ven Castellón de Porro, segundo contra terceiro. Cuidado, o sea, esta semana, xa, perdón. Cuidado, Sí, bueno, creo que vai a gañar o Depor. Eu tamén. A non ser que Cipenga meta un par de furbolos dende fora da área, pero cuidado, vaya golazo meteu esta finde, miña nai. Extremo dereito, onde podería ter entrado outros futbolistas que agora mesmo non me veñen a mente, pero tiña un par deles na cabeza antes de falar de Cipenga. Xoga Jaume Cuéllar do Arenteiro, Antón, vaya recital, vaya partido de tenis, tío. Sí, vaya escándalo que vimos en Espiñedo o sábado pola tarde, 6-3 para o equipo de Jorge Cuesta, correu 12,23 km Jaume Cuéllar sendo extremo, que é unha auténtica tolemia o que fixo o futbolista de Granollers, o ex de Club Deportivo Lugo, é que, claro, a ver, marca 3 Mingo, Brais Val fai un partido escandaloso, o golazo de Ferreiro para empatalo no 12 da primeira metade. Por que Jaume Cuéllar? Bueno, pois porque Jaume Cuéllar dá 3 asistencias e provoca un penalti. Quero decir, igual estamos a ser inxustos con Mingo, con Ferre, con Brais Val, pero é un pouco porque pode ser o momento de punto de inflexión do Arenteiro de Jaume Cuéllar en particular, sobre todo polas palabras que lle dedicou a unha pregunta do bar da cantina na rolda de prensa post-partido. Jorge Cuesta preguntaronlle especificamente por Jaume Cuéllar, e un non, a resposta que dá non me imaginaba en ningunha vida de multiversos paralelos, pero isto foi o que dixo Jorge Cuesta sobre Jaume Cuéllar. Sí, sobre todo creo que non hai ser humano mellor que Cuéllar neste equipo. Creo que é dos xogadores que máis nos alegramos todos de que haxa tido un partido así, porque a verdade que é un auténtico ser de luz. Todos os días con el pois disfrutamos moito, todos o queremos moito, e, bueno, todos creo que queríamos que el fixera un partido así para verse por fin, pois bueno, vemos ese Cuéllar de moito nivel que ten, que por tramos de partidos o demostras, e bueno, necesitamos que sexa moito máis regular, porque é capaz de facer as cousas que fixo hoxe. Un ser de luz. Un ser de luz, Jaume Cuéllar, sí señor. A mí tamén me sorprendeu moito. E o que fixo no partido rapidamente, eso, das 3 asistencias, pois mira, a primeira asistencia no 2 aún mete un balón dentro da dereita que remata a bastida de volea no punto de penalti e vai para dentro. Despois no 3 aún intervén, pero bueno, deixando espazo para que Mingo marque o 3-1, logo chega o 3-2, chegamos ao descanso. Na segunda metade, pois nos 3 goles participa Jaume Cuéllar. A ver, que tiro de memoria. O cuarto dá unha asistencia para que marque Chuca, un auténtico golazo en da parte dereita, nunha xogada que eu lle valoro moito porque agarrárono, deronlle abaixo e non se quiso tirar, quiso asistir a Chuca dentro a media lúa que vai para dentro. O quinto é un pase destes de Culler picado ás costas da defensa, un pase espectacular para que Mingo marque no rexeite. Eu contolle como asistencia, ainda que non creo que sexa asistencia puramente ao 100%, porque primeiro tira Mingo para o portero e no segundo tiro vai para dentro, e o sexto forza o penalti. Quero dicir, unha exhibición o de Jaume Cuéllar o sábado en Espiñedo, e ten este 11 galego máis que merecido o de Granollers. Sí, Case mete outra vez a Jorge Cuesta falando do ser de luz que Jaume Cuéllar, un arenteiro que con esta vitoria non sae do descenso, pero queda con 24 puntos a un do Ourense Club de Fútbol que volveu perder, terceira derrota consecutiva do equipo de Dani Yasser ante Unionistas. Lugo queda con 33 puntos despois de empatar esta fin de semana. Racing de Ferrol 34, Pontevedra 39, Celta Fortuna 42. Algo máis que apuntar sobre esta primeira federación, Antón? Bueno, que por arriba van ben as cousas e van a ir ben as cousas. Teño confianza na que
en que o Racing revirta a situación entre en playoff, en que o Lugo agora que a fichase de Borja Sánchez, que é un peloteiro espectacular, pois tamén acá deses postos de promoción, e por que non ver a 4 galegos en playoff. Eu creo que non é algo tan descabellado. Non sei se queres decir algo sobre o gol anulado a Pontevedra no 96 ao Resende, pero antes, por abaixo teño moito medo, porque hai un corte de 2 partidos entre o Arenas de Guecho e o Ourense Club de Fútbol, e claro, aí hai 6 equipos para 5 postos de descenso, 2 son galegos, así que por abaixo pinta que este ano un ou dous van para abaixo. Bueno, pero hai un cuádruplo empate entre Ponferradina Onestes, Avilés e Arenas de Guecho, é dicir, algún se vai meter no pozo, non creo que esa brecha de 2 partidos, habendo 4 equipos empatados a 30 puntos, dure moito. Sempre cando, lóxicamente, Ourense Club de Fútbol e Arenteiro empecen a sumar vitorias. Sobre o fora de xogo de Pasarón, é fora de xogo. Vendo as imaxes, non hai moita dúbida. Agarda que se me acabou aquí a batería, pero facemos así, e xa estamos. Digo que é fora de xogo, pero creo que o problema estivo na xestión, non? Na xestión polo minuto, na xestión porque non se sabe se o Liña levanta ou non levanta. A Mister Asubío díxolle o cuarto que sí que levantaba, entón é normal que o protocolo pois que vaya ao VAR a ver se hai fora de xogo ou non vai ao fora de xogo. Mais alá diso, o partido en xeral son todo faltas e sempre caen do lado branco. Non sei, Román non tivo o seu día, pero bueno, é unha cuestión non interpretable. É dicir, cando peitea Resende, creo que Resende o que peitea no primeiro pau, Luisao está agarrándose co defensor que despexa co tacón, que aí a Resende marca o gol. É fora de xogo, pero bueno, 5 minutos buscando o frame exacto. En teoría o FBS son traba para cando houvese unha boa toma reconducir un erro manifesto. Hai que ver se iso no 91 co xusto que está, coa cámara e toma que lle poñen o árbitro para revisar, se iso é unha acción manifesta. Bueno, eu entendo que se o Linier non vai ata o centro do campo para certificar o gol, entendo que el sí que levanta ou que ten pensado levantar a bandeira, inda que non o faga nos 6 primeiros segundos, que son os que en teoría ten para levantar a bandeira se considera que hai fora de xogo. E unha vez que si hai fora de xogo porque levantou o Linier, logo no FBS, coa toma que lle poñen, é imposible, aínda que non fora de xogo, que reconduzan a situación. Así que bueno, un empate a 0, marcharon todos enfadados de Pasarón, pero é un puntiño contra o Castela que tamén hai que valorar. Esa é a miña opinión sobre o penalti sobre o fora de xogo esta fin de semana que hubo en Pasarón. Imos cos dous dianteiros para pechar este 11. O primeiro deles, volvemos a terceira para falar de Mandes Sidibé, que non entraba nun 11 galego dende que xogaba no Antela. Faláramos con el aquel día que marcara 3 goles, un auténtico fenómeno, porque volveu en 0 Barco de Agustín Ruiz, terceira vitoria consecutiva do Barco en Baliño, que non en Barraña, pola mínima, co gol partida de Sidibé. Gañou o Barco de Agustín Ruiz 0-1, e o certo é que marca Antón un auténtico golazo. O centro do Boiro, vai haber un despexe aí do Barco, creo que en Jamio non atina a disparar, e aparece pois unha gacela, aparece Mandes Sidibé, monta contra el Soiño, e para dentro, gol partita. Despois subiron os semelgos con tremenda carreira, tiempo que ser substituído xa no segundo tempo, pero aí está, un gol que significa 3 puntos importantísimos para o Barco de Rabilia Sidibé. E o Barco de Agustín Ruiz máis ordenadiño, encaixa menos, aproveita as súas, e a que tivo en Baliño ante o Boiro, que foi esta de Sidibé, que sai prácticamente dende a súa área, percorre todo o campo e mete o gol. E contoulle a Miguel Álvarez do Galicia en Goles que ten unha aposta con Nilo Ramos, con presidente do Barco, que se marca 10 goles fai un regalo. Dixo Sidibé, que non ten nin idea que regalo é, que o mellor non é algo bo, senón algo malo, pero leva 2. Este é o seu segundo gol esta tempada, o dianteiro do Barco, así que veremos se chega aos 10. Calé ese regalo que lle ten Nilo Ramos preparado a Sidibé, se chega a cifra de 10 goles. O Barco, que con esta vitoria, xa o vimos antes, queda con 23 puntos, empatado co Arteixo, e agora mesmo 6 por riba do descenso o Uso, sempre cando non haxa arrastres da segunda federación do Noia. O Barco de Valdeorras, algo que comentar sobre o Barco, sobre Sidibé? Un golazo espectacular, parece un bot do FIFA, bueno, un bot, o sea, un moneco do FIFA, arramplando con todo, e creo que se lle mete corpo de defensa tamén o manda de Baliño a Barreiro, a Barraña.
a definición tamén é espectacular, é unha carreira de 90 metros de definir así, espectacular. Sabes que me gustan os equipos que conceden pouco e fan a súa e marcan a súa. Entón, bueno, eu con Agustín Ruiz teño unha relación de admiración. Con Agustín Ruiz á guerra. E pecha este 11 galego 140 Juan García do Puebla. E aquí vou facer un disclaimer antes de falar de Juan. Hai unha persoa en YouTube, dende aquí un saúdo moi forte, que cada 11 galego que subimos deixa un comentario. E o seu comentario sempre xira en torno a corrixide ben os nomes das parroquias que non respectan a toponimia galega. Eu co Ordes e co Arousa fago, porque o nome do Ordes é Órdenes e o nome do Arousa é Arosa, e digo Arousa e Ordes. Pero co Puebla é moi complicado, non son capaz de decir o equipo, é dicir, estou me explicando, non? Entón é moi complicado, vou seguir dicindo Puebla, porque se me complica moito. E xa está, dende aquí quería mandarlle un saúdo a esa persoa que debe levar pois os últimos 6 onces, corrixide ben os equipos que non respetan a toponimia galega dos lugares e tal e cual. Así que sinto, pero Puebla non o vou respectar porque é moi complicado, así que Puebla vai seguir sendo Puebla e Ordes vai seguir sendo Ordes para min. Non te pasaría iso se foras a Pobra do Caramiñal. Ves, pero se vou a Pobra do Caramiñal non me custa, o que me custa é dicir Pobra como equipo. Juan García do Pobra. Non me termina de... Non te engancho, non? Claro, non me engancha, exactamente, non me engancha. É o que me pasa co Puebla, que me soame mellor Puebla. O Puebla gañou 3-1 ante o Santirso, o equipo de Chofri, o Puebla. Sin embargo, nunca diría o Órdenes de Peri López perdeu 0-1 no Cortizo. O Órdenes, sabes? Nunca o diría Ordes, ou Arousa. Quieres entrar en este debate? Collemos todos os grupos da primeira futgal, segunda futgal, terceira, facemos aquí algo Madialevo. Un día Convencer non nos convences, di Madialevo. Isto é como cando 2 puntos ou 1 punto. Pois sigue Ángel. Que capullo. Polk que zeta. Bueno, que gañou o Puebla, Pobra ou como lle queirades chamar o equipo. Aquí cada un que fale como lle dé a gana. Foto de Tania que foi ali o partido. Gañou 3-1 equipo de Chofri ante o Santirso. Tiñas por aí apuntado, Antón, que leva 2 semanas coa pólvora seca, non mollada. No. Bueno, non sei, mollando. Juan García. Estás último minuto espectacular. Sí, porque marcou a semana pasada iso sí con... Bueno, o gol da semana pasada non supoño que non lle dará moito valor porque viña o Pobra de perder por 5-1 ante o Dubra e tamén perderá a semana anterior 0-4 ante o Sigüeiro, creo. Por lo tanto, viña de 2 goleadas e recibía na casa o Santirso nun partido para dar un golpe en riba da mesa, para facerse estes 2 últimos resultados e así o fixo o equipo de Chofri porque nada máis e nada máis que o Santirso pois gañar por 3-1 este gol de Juan, non? Este gol de Juan, dende o perfil esquerdo, recorta para dentro e por abaixo. É o terceiro, pero bueno, preguntando, Juan fixo un partidazo na portería, por exemplo, ten varias mans moi importantes, tedes o partido en tv.gal se queredes velo. Preguntando un pouco, dixéronos que quen estivera máis activo en ataque por destacar a un, pois fora Juan, o ex do Boiro, Juan García, que marca este gol, que ademais é un auténtico golazo. Ademais de ser dos máis activos en ataque, pois marca este terceiro gol do Pobra esta fin de semana, así que coido que merece estar aquí no 11 galego de Fica coa Bola, 11 galego número 140, un Pobra que con esta vai me custar, que me custame moitísimo, sinto, vou seguir dicindo Puebla porque senón, en fin. 27 puntos, mesmos que o Miño e que o Paio Saco. Un por riba do Dubra, ollo como anda o Dubra, ollo como anda o Dubra, 4 vitorias consecutivas, ollo que son 6 partidos sen perder. Pol 24, Cidade de Ribeira 24, Sigüeiro 23, Burela 23, o Burela complicándose moitísimo, sobremaneira, Dumbría 20, o Val 18, Mariños 12. Da preferente norte só falamos por arriba, así que como ves a cousa nesa media táboa para baixo. Boa vitoria do Victoria, valga a redundancia, coa dupla de Alex Pérez, importante para estar máis preto dos de arriba que dos de abaixo, porque nesta preferente norte sí que é certo que a cousa está entre que hai 6 para 5, non? Do sétimo ao 17º van estar pelexando ata o final, por abaixo. Sí que é certo que agora é unha clasificación que igual é máis acorde ao principio da tempada, sobre todo por abaixo, porque
Comenzaron moi ben Burela e Dumbría, pero ao fin e ao cabo son equipos recén ascendidos, e dos 4 recén ascendidos, 3 están en descenso, Cultural Mariños, Dumbría e Burela. O único que está fora agora mesmo é o Victoria, que semella que non vai bueno, son 2 partidos, pero semella que non vai a sufrir porque leva estando toda a tempada na parte media alta da clasificación. Vexo que Sigüeiro, Pol, Dubra están en boas dinámicas, Paio Saco tamén. O Cidade de Ribeira, bueno, perdeu contra o Negreira, pero viña nunha boa dinámica tamén. Burela, 5 derrotas consecutivas, Dumbría un de 15, o Val non termina de arrincar. Bueno, un momento chave para os que están nesa mala dinámica na Preferente Norte para revertir a situación, porque senón van a estancarse un pouco nesa puntuación, Pois así quedou 11 galego 140, Dani Sampaio na porta, Carlos Torrado, Marcelo Faria, Rubén Gullón por 2 e Guille Defran na liña defensiva, Manu Rodríguez por 2 no centro do campo, un chisquiño por arriba porque só ataca Alberto Freire, xogador de salta da xornada, por 3, Jaume Cuellar unha banda, Javi Vila, protagonista do bazo da xornada con el huevo de la abuela, por 2 a banda esquerda, Mandes IDB e Juan García. A Burela faltalle Peixe e o Pol máis carne, di aquí o amigo Volk GZ. Que nos toca agora? Tócanos que querías... Oi, por que saiu tan grande na webcam? Non entendo. Querías botarlle unha ollada á segunda federación, que non entrou ningún futbolista, e querías botarlle aí unha ollada, Antón. Sí, no, prácticamente foi unha xornada na que os de arriba distanciáronse dos seus perseguidores, porque todo está igual, agás que o Deportivo Ferreiro, o Real Oviedo de Vetusta. Pues mira, por exemplo, o Depor ten 2 partidos, dende o primeiro ao terceiro, por lo tanto semella que entre os 2 filiais vai andar un pouco o xogo do primeiro posto, que despois gañou a Segoviana, pero o resto empataron, porque empatou o Coruxo no derbi ante a Unión Deportiva Ourense en ese debut de Pepiño, que asegurou un punto para o equipo de Borja Fernández. Salamanca e Numancia empataron entre sí, o Bergan perdeu nun partido que non se debería de xogar na neve de Astorga, e a Sarriana sí que tamén se está metendo nun lío importante. Entón, bueno, veremos que o que acontece nas vindeiras semanas, un pouco por ter a clasificación e repasarla tamén neste 11. O chipo que pegamos con Pepiño, di por aí Madia Levo, foi tremendo, a verdade que foi tremendo. E creo que quedou unha conversa moi chula no Galicia en Goles, sí. Despois con el, creo que quedou unha conversa ben chula e ademais bastante longa, bastante longa para coñecer tamén un pouco o raparigo que xa se está integrando un pouco. Fíxeme graza que dixera o de coñecedes vos máis cousas de vestiario que eu mesmo que acabo de chegar. Grazas a Volk por suscribirse, moitísimas grazas por apoiar o proxecto de Fica coa Bola. Moitísimas grazas. Foi chulo, foi chulo. Escoitando a rolda de prensa, porque tamén falou na rolda de prensa con Pablo Verdeal para os medios do clube, é unha persoa moi natural, tanto na rolda de prensa como na miña entrevista cara a cara. De feito, xusto tivo que agardar 5 minutiños a estar en directo e estivemos charlando. Un fenómeno, a verdad, un auténtico fenómeno, e chegou e marcou, porque a Unión Deportiva Ourense tamén xogou un partido amigable entre semana contra o Celta Fortuna e tamén marcou. Marcou en 2 anacos. A Unión Deportiva Ourense visita o domingo 12 do mediodía os Pajaritos, Numancia u de Ourense. Eu teño unha pedrada que vai a salir titular e que vai a marcar 2 goles. Aí está. Os 2 goles de Pepiño, estaría ben. Que prefires, destacados con vídeo, que xa temos un vídeo nos destacados con vídeo, ou prefires ir por certo, que non o dixemos en todo o vídeo, Mateo Presas, camiseta do Portonovo e bufanda do Portonovo, xa o puxemos en redes sociais, pero grazas aí a directiva do Portonovo e a Diego Dadín, que nos mandou ese agasallo para poñer aquí no setup. Traballo feito, sub popeito, parabéns por este número 140. Moitísimas grazas, Volk, moitísimas grazas. Dixo que o da carne e o peixe en Burela que era un chiste dos Beatles, pero non entendín o chiste, a verdad. Pois imagínate. Adestrador ou destacados con vídeo? Non sei que destacado con vídeo tes. Sí, faltame o de Nando, que non o metín, pero que vale, pois que vai estar complicado metelo, porque tería que abrir se non ordenando, métemelo para o reel de mañá. De resumo. Xa está. Sí. Tes por aí o resultado? Se tes por aí o resultado, intento meter o gol do seu partido. Non teño, pero busco. Ou volea coa Guardia Civil ou que? Eu pensei que era por Liverpool. Liverpool, vale, xa, vale. Paul máis carne, Paul McCartney. Vale. Hai que darlle unha volta, Sí, hai que darlle unha volta.
Parcero, xa nos contaron que lijache cun policía, sí, cun guardia civil, contounos aí Javi Vila durante a súa entrevista. Vale, teño por aquí xa o gol. Teño resultado tamén. Vale, maravilloso. Pois entón empezamos con el, veña. Empezamos con déixame así. Empezamos co gol de Nando. Como quedou o partido, Antón? Pois mira, no Foxo, Caldelas 1, Caldelas Club Deportivo 1. No, espérate, que este non é. Sí. Espera, que se me volveu toda a Futsal. Sí, no Foxo, Caldelas 1, Rápido Bouzas 2. Este é o 0-1. O que marca Nando que un golazo, empatou o partido José Ángel Fernández e no 71 Cristian Nova fixo definitivo 1-2 que deixa o Rápido de Bouzas sétimo con 34 puntos sen opcións por arriba. Porque está líder o Atlante da Matamá con 53, 45 con Domar e Juvenil de Pontareas e 44 Sporting Guardés que tamén marcou un golazo, 42 Vila do Corpus. Sí, porque estou dicindo 42 e non 42. Estou un pouco tonto xa. Dixeche juvenil tamén, polo de Puebla e Pobra e tal. Ia decir algo. Sí, o Sporting Guardés, que o segundo gol de Isma foi un auténtico golazo. Estamos intentando recuperar o vídeo, se conseguimos tenedelo no reel que facemos os martes de resumo da xornada, resumo do 11 galego aí nas nosas contas de redes sociais. Tamén temos que falar dos goles destacados de Manu Galego, Pontevedra B, que lle gañou 0-3 na Bouza ou Umia, e Manu Galego, pois que marcou 2 goles e deu unha asistencia. E ademais douche unha primicia, Antón. Festexou a vitoria do seu equipo e o recital que deu cos 2 goles de asistencia no cocido de Lalín, que houve unha foto aí que nos enviaron Eloi Ferreira e Manu Galego man a man, celebrando o cocido de Lalín, a festa do cocido de Lalín, porque ele é natural de esa zona, do Deza. Así que parabéns a Manu Galego, que marcou e asistiu na vitoria do Pontevedra B por 0-3 e ademais despois festexou no ben. Agardemos que non teña hoxe moita resaquiña o futbolista do filial do Pontevedra, que, como digo, marcou 2 goles e deu unha asistencia. Imos cos adestradores da xornada. En canto entre o balón na portería, aí está. Adestrador da xornada, outra vez está a webcam grande. Mira, xa non, nin aquí, van a poñer así, xa está. Adestradores da xornada deste 11 galego 140: Minso por 2, Jorge Cuesta por 2. Fran Alonso, Deportiva Banca 6 votos, Jorge Cuesta 19, Diego Armando do Silva 5 votos, Pica do Dubra 9 votos, Minso do Portonovo 17, Dani Ferdo Porriño 8 puntos. E hai unha curiosidade, Antón, que a min voloume a cabeza cando vin. Poñen o por 2 Minso e Jorge Cuesta. Sabes esta? Sí. Leo o grupo. Vale, no, que a veces en diagonal. Entón, por si acaso non o lera, se había moitas mensaxes, pois era por lembralo. Minso e Jorge Cuesta entraron xuntos no 11 galego 135. En este 11 galego 140 volven entrar xuntos Minso e Jorge Cuesta, 2 camiños destinados a... Incluso teñen un aire, nas fotos que puxen teñen aí un certo aire. Non sei se será se haberá parecido familiar ou algo. O adestrador do Paio Saco, pois non saiu na votación. Podría ter estado tamén o adestrador do Paio Saco na votación. Pensámoslo, podes decir que... No, podes decir que estaba facendo enquisa un pouco canso, non vou engañar aquí a ninguén. Puxen, hai que meter a Iván Sánchez, do Paio Saco. E cando fixan enquisa, esquecime del. Entón, son o máximo culpable e responsable, porque digo, a quen meto de sexto? Mirei un pouco así tendencias e resultados e digo, pois Dani Fer. Agora acabo de quedar mal co Paio Saco e con Dani Fer, cos dous a vez. Pero Dani Fer xa entrou. Bueno, Iván Sánchez que oído que tamén, o día que debuta, que gañan. Que oído que tamén, non o teño claro. Non entrou como adestrador. Non sei, igual me tirei unha tripla. E quedan os destacados que acariñaron entrar neste 11 galego 140 que non entraron. Non están apuntados, pero hai uns poucos apuntados. Miras ti no Instagram mentres vou contando. O queres que mire no Instagram e les tíos que están apuntados? E cambiamos os roles. No, conta tíos que están apuntados. Vale. Álvaro Ferllo, man que vale 3 puntos. Lucas Antañón, gol da vitoria ante Oviedo Vetusta. Miguel do Porriño, 2 goles ante o Moaña esta fin de semana e 2 goles contra o Lemos. Iago Pérez, falámoslo antes, gol partida contra o Silva. Dupla de Omar Rodríguez na vitoria do Pol 2-3 ante o Burela. E, tamén o dixemos antes, dupla de Alex Pérez, os clásicos roqueiros nunca morren, no Oval 0, Vitoria 2. Eses son os que tiñamos apuntados que acariñaron a entrar de verdade, porque estiveron na lista do 11 galego varias durante un tempo e despois descartámoslos finalmente. Antón, o resto que nos enviaron por redes sociais. Intentarei non repetirme,
Iván Amor, dixéchelo. Non, pero Pois marcou Iván outro, Amor. marcou outro golazo, Sí, do Paio Saco, que solo mete chicharrazos. Bueno, os que xa dixemos ou entraron no 11, non, vou intentar non decilos, onde que vou coller carreiriña. Xa falamos xusto agora, pero repito que se houbera vídeo do segundo gol do Sporting Guardés en do Maio, creo que sería serio candidato, foi Isma. Víctor Mingo do Arenteiro, xa falamos del, pero marcou 3, e do Arenteiro podemos completar con Ferreiro, con Brais Val, etc. Iván Amor, acabamos de dicilo, Agustín Ruiz do Barco, Aarón Paredes, xa o dixeche este anxo, pero que cos seus 37 anos segue marcando goles no Cruceiro de Io. Joel Rocha do Alondras, tamén falamos del, Rafa Villaverde, técnico do Alondras, Agustín Ruiz, técnico do Barco, Hugo González, adestrador do Atios, Hugo González do Atios, vaya tempada, porteiro do Cultural Areas, que é Adri Tielas, Gullón, que entrou neste 11, e tamén Aitor Rodríguez do Atios, Brais Pereiro do Alondras, Fernando Román, que foi o colexiado do partido entre o Pontevedra e o Real Madrid Castela, tirando de retrinca galega, Rodri Iglesias, que parou un penalti nos últimos minutos para o Vilalonga, Jesús Barbeito do Portonovo, que marcou 3-0, Víctor Mingo, o bazo da xornada, co Club Deportivo Arenteiro, que marcou 3, Carlos Alonso do Coruxo. Fíxate que non o destaquei eu, porque a min gustaronme máis por parte do Coruxo Ruiz Díaz, que fai algunha intervención de mérito, e tamén, como non, David Zañón. Miguel do Porriña, acabas de dicilo, mellor estrador Pica da ese de Dupra, que foi opción de mellor estrador da xornada. Alex Pérez tamén o dixeches, Jesús Barbeito de novo do Portonovo, Manu Rodríguez, que entrou neste 11 do Sporting de Xixón, e despois Pablo Álvarez do Sigu, varias paradas de mérito no empate 0-0 ante o Betanzos, así despois, moito Alberto Freire, tamén o bazo de Marcos Remeseiro, piden o bazo para Marcos Remeseiro do Arousa, Agustín Ruiz, Carlos Martínez, Minso, Alberto Freire, hai 40 Alberto Freires, Iván Amor do Paio Saco, Javi Nogueira do Alerta Navia, e despois Manu Galego, Gullón e Iago Pérez do Atios, estes dous últimos. Pois este foi o 11 Galego 140, grazas a todos por acompañarnos, e se ninguén ten nada máis que dicir, como se isto fose unha boda, vémonos no vindeiro vídeo directo de Fica coa Bola. Grazas, rapaces, rapazas, por estar aí un día máis. Facendo autocrítica, non rendín como noutros directos. O de... Bueno, isto ímolo cortar, non? Non sei, depende do que vayas a contar. O de entrar en Fica coa Bola con a camiseta do Madrid. Para min tense que acabar,